Sí, sí. Sí, sí, sí. Comezamos, polo tanto. Boa tarde a todos e a todas, benvidos e benvidas ao pleno ordinario do mes de xullo. O primeiro punto é a aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se alguén de vostedes ten algo que dicir en relación a esta acta. Don Ramón. Na acta anterior facíase, bueno, no escrito poñía que había feito un rogo de poñer un banco a maiores no Comón ao carón do campo de tenis, e ao revés, é quitalo de xusto ao lado do campo de tenis, que non deixa xugar. Solamente eso, do resto nada máis. Don Serafín, nada. Don Ramón. Votos a favor da acta. Unanimidade. Pasamos ao expediente 5.403, aprobación de festivos locais para o ano 2026. Pois, como ben saben, na Subdelegación Xeral de Relacións Laborais ten que estar esta información antes do 15 de setembro. Algúns anos íbamos con un pouco de tempo xusto, facíamolo no pleno de setembro, a aprobación, pero, bueno, este ano chegou a tempo a información. E, polo tanto, a proposta que se fai a de todos os anos é que os festivos locais do Concello de Barbadás sexan o martes de Entroido, que cadra, aquí está mal, pon 17 de febreiro de 2025, ten que ser 17 de febreiro de 2026, e o San Martiño, que é 11 de novembro do 2026. Na documentación que teñen pon 2025, evidentemente é un lapsus, e ten que ser 2026. Unha vez aprobado, comunicarase a Xefatura Territorial da Consellería de Emprego. Algúnha cuestión que matizar ou falar sobre este tema? Don Ramón. Moitas gracias e saúdos a todas e a todos. Bueno, na comisión informativa, bueno, antes de que me poña o tempo, quixera saber se neste punto pode haber algunha engádega, porque como é un expediente igual ao resto dos expedientes que van na parte resolutiva. Claro, señor secretario, pero isto é unha petición de información que nos fai Estou preguntando. Por eso digo, me dirixo a él. Isto é unha petición de información e unha aprobación plenaria. Engádegas non creo que se poda facer a un decreto da Xunta, penso. Diga vostede. Hola, engádega de que tipo? É dicir, Unha aportación sobre o expediente que ven nun punto da parte resolutiva igual que as mocións e o demais. Para algo que poida trasladar ao Concello á Xunta de Galicia. Pregunto. Estou preguntando se, tendo un grupo da oposición do Concello, podemos facer unha aportación a este punto para que o Concello lo traslade á Xunta de Galicia, dado que este texto, según nos dixeron na comisións informativas, ven da Xunta de Galicia directamente. eu entendo que o Concello pode aprobar o que estime oportuno. Claro, Despois comunicarase, aparte dos días... Aparte dos días que estemos de acordo... Se o Concello o adopta, aparte dos días podes enviar unha comunicación... Claro, pregunto se algún grupo podemos aportar unha proposta sobre, ou unha opinión. Eu penso que sí. Pode constar en acta. Sí, constar en acta, por suposto. Porque isto temos que enviar a Xunta de Galicia para dicirle que estamos de acordo, non? No, nós temos que enviar a proposta dos dous festivos locais. Vale. E eles, despois, en base a esa proposta, aproban esos 2 días. Ben, pero pregunto se pode engadir unha engádega a isto que tamén se lle traslade á Xunta de Galicia, de parte do Concello. Entendo que como calquer outro materia. Tamén o entendo porque como ven na parte resolutiva, igual que as mocións e todo, pois está xuxeito ao mesmo... Sí. Moitas gracias. Ben, pois, claro, eu como non sabía se isto se podía facer ou non o traigo preparado, pero vamos. Sería instar a Xunta de Galicia, dado que declara o 25 de xullo Día Nacional de Galicia e o 12 de outubro Festa Nacional de España, pois que
inste, o sea, que a Xunta de Galicia declare no Parlamento galego que se no Estatuto de Autonomía se declara a Galicia como unha nación e que se lle dé traslado ao Congreso dos Diputados para que tomen as medidas oportunas ou legislativas segundo a Constitución Española para que na Constitución Española se nos declare como nación dentro do Estado español, plurinacional, ou como queiran, bueno, desde Galicia xa nos declaramos nación, entón despois que fagan os trámites que teñan a facer. Pero xa que a Xunta de Galicia declara o 25 de xullo Día Nacional de Galicia, que no Estatuto que estamos dentro do Concello de Barbadás, a que a Xunta de Galicia pois leve ao Parlamento galego a declaración de Galicia como nación e se lle traslade ao Congreso dos Diputados. Entón eu traslado esa proposta para que sea engadida aquí e se lle traslade a Xunta de Galicia con ese argumento dun papel oficial que ven da Xunta de Galicia. Don Serafín. Boas tardes a todas e a todos. A ver, vamos a ver, para o BNG logo non podemos ser contrarios a unha petición como fai o portavoz do Partido Galego que teña máis ou menos encaixe en este tipo de documento, en este tipo de expediente. Pois igual non a vemos, non lle vemos o encaixe, porque ao final vostede rizo, ao final hai unha cuestión que fai aí a Xunta ao respecto dun tipo de expresións cando a Xunta está en outro tipo de cuestións e vostede sabe igual que a mí. Pero bueno, en todo caso, o BNG pois apoia que se poda incluir esta emenda ou proposta do portavoz do Partido Galego. Grazas. Ben, desde o Goberno apoiamos, pero con outra... xa preguntei se o Partido Popular quería falar. Non quere falar, verdad que non? Ben, desde o Goberno apoiamos a proposta, pero cunha matización e cunha modificación, unha emenda, que se inste a Xunta de Galicia a iniciar o procedimento de reforma do Estatuto porque é onde ten que constar ou como se ten que facer para que Galicia sexa declarada ou recoñecida como nación no Estatuto de Autonomía. Se lle parece ben a vostede. Sí. Sí, vamos, o turno de intervención tiña aquí tamén. No, vamos a ver, eso exactamente, que instar a Xunta de Galicia a que na reforma do Estatuto se que inicie o procedimento vamos a ver, isto todo por os cauces legais desde que, señor do Bloque Nacionalista Galego, isto é un documento oficial da Xunta de Galicia, que di Día Nacional de Galicia. O sea, isto non é rizar o rizo, é un documento oficial. Se di Día Nacional de Galicia, é que a Xunta de Galicia declara a Galicia como unha nación. Con maiúsculas. E estamos no mesmo nivel que a Festa Nacional de España. O sea, o de nacional, as letras son as mesmas, as maiúsculas son as mesmas e as minúsculas son as mesmas. Por lo tanto, según este papel oficial da Xunta de Galicia, dentro do Concello de Barbadás, instamos a Xunta de Galicia que na reforma do Estatuto se declare a Galicia como unha nación. Pero estamos... A Xunta de Galicia ahora mesmo non ten previsto ao inicio do... pero nós, desde o Concello de Barbadás, instamos a Xunta de Galicia a que inicie a reforma do Estatuto e se declare a Galicia como unha nación e se lle traslade o Congreso dos Diputados para que inicie tamén os trámites precisos para modificar a Constitución Española e se nos declare como unha nación. Don Ramón, a ver, vamos a facer as cousas ben. A proposta miña é, e para o Bloque tamén, que a Xunta de Galicia inicie os trámites para proceder á reforma do Estatuto de Autonomía de Galicia no que se contemple a Galicia como nación. Punto. Por que digo isto? Porque o Estatuto de Autonomía, unha vez reformado e aprobado en Galicia, ten que ir ao Congreso dos Diputados. Perdón, señor alcalde, usted está me corrigindo o mismo, está dicindo o mismo que acabo de dicir. Pero de outra forma, da forma legal correcta. Claro, pero acabo de dicir que se inicie, o sea, que se inste dentro do Concello de Barbadás a Xunta de Galicia en base a este documento que nos envía aos concellos, non ao que nós opinemos, en base a este documento,
que se inicien os trámites para a reforma do Estatuto no cal se declare a Galicia como nación e que se lle dé traslado ao Congreso dos Diputados desa reforma do Estatuto. É que é obligado, Ramón. Bien, pero o que estou non dicindo é que o Congreso dos Diputados inicie os trámites legislativos correspondentes para modificar a Constitución onde se nos recoñeza como nación dentro do Estado español. Creo que está bastante claro. Sempre dentro da lei. Estamos dicindo o mismo, Sempre, pero dunha forma máis correcta. sempre dentro da lei. Claro, que se sentara algún xuiz de Madrid que pon que os de aquí en Galicia puxera un Día Nacional de Galicia, Dios me libre. Se chaman a rueda a declarar e... Por portero, claro, que vamos votar agora. Agora que lea, por precisamente o señor secretario, que lea o que estaba escribindo para quedar o redactado e votar. Pero uns voses non, que no festivo. Vamos a ver. Isto sería un engádega ao documento. Sí, sí, Por eso preguntaba él se se pode engadir ou non se pode engadir. Como tomaría forma isto? estamos de acordo co resto. Como Pois, tomaría forma? O acordo ven con 2 puntos. Bueno, o primeiro quedaría igual, o segundo quedaría igual, engadiríase un terceiro punto no que se instaría a Xunta de Galicia en base ao comunicación recibida A que se inicien os a trámites. que insta ao Congreso dos Diputados que se inicien os trámites de modificación do Estatuto para a declaración de Galicia como país. Ten que iniciar os trámites de modificación do Estatuto do Parlamento de Galicia. O Parlamento de Galicia para que inicie os trámites. Sería así. Hai que considerar no Estatuto a Galicia como nación. Votos a favor. Los fes todo, porque son 3 puntos que se engade un terceiro. Todo xunto. Que estupenda xunta, que é o que quere. E votas a favor? Don Roberto, vostede vota a favor? Vamos a ver, repetimos. Hai 2 puntos para que veñen xa contemplados na proposta da alcaldía. Un que é os festivos locais para o ano 2026, que son o 17 de febreiro, martes Entroido, e o 11 de novembro, San Martiño. O segundo punto é que se traslade esta decisión e procede á Xunta de Galicia a través da Jefatura Territorial da Consellería de Emprego. Terceiro punto que se engade agora, que se inicien desde o Parlamento de Galicia, a que se inicie desde o Parlamento de Galicia os trámites de modificación do Estatuto de Galicia para recoñecer, entre outras, a Galicia como nación. Eu creo que primeiro habría que votar a engádega, non? Pero eso decide o señor secretario, non o decidimos nós. Primeiro haberá que votar incluir eso. A ver, isto é unha emenda. A emenda está regulada no Reglamento Orgánico. Se presentasen emendas, tras a súa aceptación polo grupo concelleiro proponente, someteránse a votación en primeiro lugar. Se as emendas fosen a totalidade ou alternativas e prosperansen, non haberá lugar a votación da proposta que se entenderá rexeitada. É dicir, isto é unha emenda. Se se aproba a emenda O como goberno. está proposta, xa queda O goberno, aprobada. neste caso, a proposta da alcaldía, polo tanto, Bueno, vai unha meter emenda de engade. Que se añade. É unha emenda na que se engade un terceiro punto. Polo tanto, a proposta da alcaldía, quen ten que aceptar esta emenda de engádega é o alcalde. O alcalde acepta. Polo tanto, votamos. Votos a favor? Outra vez. Da emenda. De todo xa. De todo xunto. Ya porque xa aceptamos a emenda. É así, non é así. Quen acepta? Eu porque son o que fai a proposta da alcaldía, quen acepta a emenda o alcalde. Votos de abstención? Non hai máis votos. Abstención. En contra, perdón. Disculpe. Pasamos ao expediente 5.420, que é o punto número 3, moción do PP para elaborar un registro de persoas electrodependentes para mellorar a resposta ante as emerxencias. Quen defende por parte do Partido Popular esta proposta? En 5 minutos agora. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos. Bueno, dende o Partido Popular vamos a aproveitar unha moción que se presentou polo
polo PP de Pontevedra, se non lembro mal o 12 de maio, que nos pareceu bastante interesante para ter este concello, dado o mix enerxético que temos hoxe en España e que nadie garante o suministro continuo. Entón, a moción ven decir o seguinte: en España estimase que hai 3 millóns de persoas electrodependentes, é dicir, persoas cuxa saúde ou vida dependen da suministración eléctrica continua e de calidade. O Partido Popular de Barbadás considera que as administracións se deben anticipar ás situacións que supoñan un risco para a vida das persoas que dependen de dispositivos electrónicos. O obxectivo desta moción é establecer un protocolo de actuación preventiva ante emerxencias como corte prolongado do suministro eléctrico ou catástrofes naturais. A proposta xorde a raíz do apagón eléctrico sufrido o pasado 28 de abril, que puxo de manifesto a vulnerabilidade de certos sectores da poboación. Consideramos que é fundamental que as administracións se anticipen ás situacións que poidan pôr en risco a vida das persoas que dependen de dispositivos electrónicos como respiradores, concentradores de oxíxeno ou equipos de diálise domiciliaria e así reforzar a capacidade de resposta do Concello de Barbadás ante este tipo de imprevistos, que, como no recente apagón, poñe de manifesto a necesidade de protocolos eficaces en caso de situacións de emerxencias inesperadas. O Concello ten a obriga de velar por a seguridade e o benestar dos seus veciños e non podemos permitir que se volvan producir situacións de desasistencia entre este colectivo vulnerable. Polo tanto, traemos 3 acordos: crear un rexistro municipal de persoas electrodependentes cuxa inscripción será totalmente voluntaria, xestionado polos servizos sociais do Concello coas debidas garantías de confidencialidade e protección de datos persoais. Este rexistro terá por obxecto identificar os veciños do municipio cuxa vida ou saúde dependa do uso continuo de dispositivos electrónicos esenciais, co fin de facilitar a súa localización, contacto e asistencia de emerxencia ou interrupción do suministro eléctrico. Para isto, compre ter unha valoración dos inscritos e o seu nivel de dependencia, así como un inventario dos recursos técnicos dispoñibles como xeradores portátiles ou sistemas de alimentación ininterrompida. Segundo punto, establecer en colaboración con Protección Civil e os servizos municipais competentes un protocolo de actuación ante cortes eléctricos, xa sexan programados ou imprevistos, que inclúa contacto inmediato polos inscritos no rexistro en función do seu nivel de dependencia e coordinación cos servizos de emerxencias para a suministración dos recursos técnicos dispoñibles, así como facilitar o traslado ao hospital se fose necesario para garantir unha correcta atención sanitaria. E o punto número 3, o Concello fará unha campaña de publicidade tanto en redes sociais como na revista municipal ou con todos os medios que teña ao seu alcance para dar a coñecer o dito rexistro e para que se poida incorporar a él os veciños que así o decidan. Moi ben. Ainda lle queda tempo. Don Ramón, o seu turno de intervención. Bueno, vou ser breve. Se vostedes traen esta moción aquí ao Concello de Barbadás, quere dicir que a Xunta de Galicia non está facendo absolutamente nada. Porque isto é unha competencia absolutamente da Xunta de Galicia. Unha persoa que está neste estado depende absolutamente dos Sergas e da hospitalización a domicilio. Vamos a ver. Vostedes a quen queren enganar isto? Isto tamén o ten que facer o Concello. Se isto ten que facer o Concello, todo o que traen aquí, a Xunta de Galicia, que está a facer? Non sei, na segunda intervención, explíqueme vostede que significa isto. Entón significa que a Xunta de Galicia non está facendo o seu traballo. Moitas gracias. Don Serafín, o seu turno de palabra ten 3 minutos tamén. Sí, ben, esta moción que trae o Partido Popular, que, no fondo, a forma da mesma, pois, concordo BNG, xa que despois da xornada do pasado 28 de abril, pois, saltaron, efectivamente, moitas alarmas, e nas que se poden visualizar e plantexar situacións anómalas que compre corrixir, non?
Nos o que sí que matizaríamos, porque, bueno, sí, ben di que é unha moción que vende Pontevedra, e dame igual que vende Pontevedra que a presenten exclusivamente aquí en Barbadás, é dicir, parece que os datos que manexen o primeiro parágrafo, cifras do Estado español, de cuántos millóns de electrodependentes e tal, e non falamos dunha cifra de poboación a nivel galego, que era do que había que cifrar, porque ao final é a competencia propia da Xunta, non? E despois, efectivamente, acabar pedindo no primeiro acordo pois que efectivamente se quere ese registro de persoas electrodependentes a nivel municipal, non? Un pouco porlle algún tipo de cuestión de matización, vamos, nada máis, grazas. Moitas grazas. Don Daniel Rey, concelleiro de Emerxencias, ten vostede a palabra atentamente. Graciñas, señor alcalde. Boa tarde, señoras concelleiras e concelleiros. Ben, bueno, pois falando de cortes de suministro, vou aproveitar agora mesmo para decir que as empresas suministradoras nos están enviando os cortes programados de suministro e van ser publicados nas redes sociais. Concretamente, agora mesmo teño un que vai a ser producido o día 16 de xullo de 1 a 3 en determinadas zonas de Parada e de Piñor. Ben, concelleiros do Partido Popular de Barbadás, primeiro, o que teño que decir, que sí que efectivamente que o 12 de maio de 2025 foi presentada esta moción, exactamente un copia e pega, no Concello de Pontevedra, e tal copia e pega é tamén que vostedes falan aquí dunha revista municipal que non existe neste Concello. Así que hai que ser un poquinho rigurosos cando se traen as cousas a pleno, porque estamos gobernando Barbadás, non estamos gobernando outro Concello. Entón, pois, cando unha moción como esta, na que estamos de acordo no fondo, non na forma, entrarei agora en detalles de por qué, de momento, o noso rechazo a esta postura expresada nesta moción, irei desgranando un poquinho. Bueno, como ben dixo Ramón tamén, aquí falan vostedes de montón de digamos, de situacións variopintas que non son competencia municipal. Por ir desgranando parágrafo a parágrafo, perdón. Exposición de motivos. En España estímase que hai 3 millóns de persoas electrodependentes. Bueno, como dixo Sarín tamén, en Barbadás teremos unha cifra concreta, 3 millóns de persoas, evidentemente non as temos aquí. Así que insisto en que hai que ser detallista nestes aspectos. O Partido Popular de Barbadás considera que as administracións se deben anticipar a situacións que supoñen un risco para a vida das persoas que dependen de dispositivos electrónicos. Pois, evidentemente, esta é unha cuestión que compete á administración sanitaria que é gobernada por los Sergas, a Xunta de Galicia. A proposta xorde a raíz do apagón eléctrico sufrido o pasado 28 de abril que puxo de manifesto a vulnerabilidade de certos sectores da poboación que foron atendidos de inmediato por este Concello a través do Servicio Municipal de Emerxencias e da Policía Local. Consideramos que é fundamental que as administracións se anticipen a situacións que poden volver ben, etc. Isto que é unha competencia exclusiva dos Sergas, señores e señoras. Si xa os concellos gobernamos miseria, xestionamos miseria como máis para ter máis competencias, non temos recursos para isto. O Concello ten a obriga de velar pola seguridade e o benestar dos seus veciños e non podemos permitir que se volvan a producir situacións de desasistencia entre este colectivo vulnerable. Señoras e señores do Partido Popular, non existiu vulnerabilidade ese día do 28 de abril aquí en Barbadás. E logo nos acordos. Crear un rexistro municipal de persoas electrodependentes. Bueno, xa vamos a todo que sea rexistro con datos de carácter persoal, rematar, vale. Está sometido a unha fiscalización estricta por parte da Lei Orgánica de Protección de Datos de Carácter Personal. Vale, continúo na segunda intervención. Moitas grazas. Ten a palabra, don Roberto. Agora sí que lle corresponde 3 minutos. Sí, estamos de acordo que é unha de competencia da Xunta, pero por cercanía e axilidade, porque neste caso deste apagón vimos o caso de 2 persoas cercanas a nós, e ao final foi, fomos os amigos e os familiares os que nos acercamos ao 12, que boamente nos atenderon e tiveron que botar unha mão. Por iso pensamos que, igual que hai un accidente, tamén por cercanía, mandamos a Protección Civil do Concello
Neste caso, non pedimos que Protección Civil faga nada especial, simplemente que teña un listado no caso dunha emerxencia que se poda saber se esas persoas necesitan algo. Que non temos medios, como en todos os ámbitos, non? Da administración, os medios hai que pedilos. Se non pedimos non nos lo van dar, eso está claro. Sea o que sea. E vamos, nós queremos que ter un listado no Concello e que sea conocedor de emerxencias non significa un traballo tan desmesurado nin cuantioso, vamos. Aquí a Xunta, señor Padrón, estamos de acordo. Pero de aquí ao hospital, que vamos, pedir aos veciños axuda para un familiar directamente ao hospital. Entramos por urxencias, mire que teño unha persoa que necesita recargar a máquina que lle axuda a respirar. Digo, o Concello terá que botar mal dos seus veciños, ou interceder polo menos. Simplemente ese era o sentido da moción, non? Sin ir máis alá. Don Ramón, entre. Pero, mire voste, o sentido da moción é unha cousa. E os acordos que hai que aprobar aquí son outros. E nós non podemos facer un listado, un registro municipal de persoas electrodependentes, porque eso xa o ten o Sergas. Que son as persoas que necesitan iso. Unha persoa nese momento que se encontre mal, pois vai a chamar ao Sergas, e o Sergas chamará ao servicio de emerxencias do Concello, a quen sea, ou en primeiro momento irá axudar ao veciño se pode. Ou se lle empeza a arder a casa ao veciño, o primeiro que vou ir son eu. E seguramente chego antes que cheguen os servicios de emerxencia. E chamarás aos servicios de emerxencia, xa como funciona iso. Pero, se isto xa o ten a limpia, o Sergas. Temos que crearnos un registro paralelo. Entón, xa vamos a estar pendientes tamén cando unha persoa que a leva a seguridade social, o sea, o Sergas, a sanidade galega, eva esa persoa, vannos pasar a nosos datos cando esa persoa xa deixa de estar esa máquina ou non a deixe, vamos facer nós tamén, o sea, estánse dando conta do que... Non, eu entendo o seu espírito da moción, pero non podemos aprobar estes acordos. Nós non temos competencia para crear un registro municipal de persoas electrodependentes, a máis con letras en negro. Moito. Isto, xa sei que as mocións non valen para nada, pero, traigan acordos que se poden aprobar. Se pode aprobar. Don Serafín, por favor. Nada, moi breve. A ver, nos podemos entender, obviamente, se está manifestando con os portavoces de grupos municipais, que efectivamente son o Sergas, etc. da Xunta, pero creo que, bueno, no sentido no que vai a moción tampouco vai moito máis alá, é dicir, de crear ese registro municipal que eu creo que as propias traballadoras sociais máis ou menos van manexar ese tipo de información vinculada pois, a xente que teñen no servizo de axuda no fogar ou a xente vinculada pois, a cuestións de determinada necesidade, por este tema vinculado pois, a vinculación enerxética e que, por lo tanto, pois, eu creo que tampouco cuestionando, sí, no artigo 3, no acordo 3, o tema da revista municipal, que sí que terían que omitilo para poder, desde luego, para nos poder aprobala, non? Efectivamente, en redes sociais, sí, pero o omitir o tema da revista municipal non llevemos outro tipo de condición. De acordo, gracias. Moitas gracias, don Serafín. Ten a palabra, don Carlos. Gracias nuevamente, señor alcalde. Bueno, iba falando do registro municipal, xa para entrar, bueno, pues, nese detalle de que tería que estar sometido a vixiancia da LOPD, cual xa é un ficheiro de datos de carácter persoal que hai que xestionarlo conforme a norma, o sea que non é coller un folio e facer un listado aí. Aparte, dicen, xestionado polos servizos sociais do Concello, e logo, polo feito de utilizar un respirador, ten que ser usuario dos servizos sociais. Non, evidentemente, non ten por que ser. Entón xa entramos en conflito de intereses. Entramos en conflito de eses datos non poden estar xestionados por un servicio que non lle é de competencia. Vale, para isto comprender unha valoración dos inscritos e o seu nivel de dependencia. Desde cando a administración local lle corresponde valorar a inscritos nun registro e o nivel de dependencia? Suposto que non. Así como un inventario de los recursos técnicos disponibles como xeradores portátiles ou sistemas de alimentación ininterrumpida. Evidentemente, xa temos un inventario de medios e recursos neste Concello en cada un dos servicios. Por lo menos, o servicio que eu dirixo, hai moitos anos que inventariamos todo o material. E se queren podo detallarlle o inventario de recursos.
Despois tamén no punto número 2, e no terceiro parágrafo, o sea, no segundo guión do segundo punto do acordo, falan vostedes de, así como facilitar o traslado ao hospital. O transporte sanitario non é unha broma. O transporte sanitario corresponde única e exclusivamente ao 061. Un vehículo de protección civil non pode facer traslado sanitario. Por favor, como dice Ramón, isto é imposible de aprobar estes acordos. Imposible. E despois, bueno, tamén teño que apelar aquí a responsabilidade individual, que a xente, bueno, que está enferma, evidentemente temos que ter empatía, temos que garantizarlle os recursos sanitarios disponibles que non son de competencia municipal, pero sí que a espírito, e insisto, o espírito da moción, entendémolo. Ahora está moi mal planificado. A xente ten que ter unha planificación individual. Se eu utilizo un respirador, con perdón das persoas que utilizan respirador, terei que ter eu a miña planificación individual de que non me quede sin batería. É dicir, sin entrar xa en que cada un pode ter un despiste no momento determinado, pero pode, se eres un electrodependente tamén tens que ter os teus propios medios e recursos, se non son teus propios xestionados por ti, pois que a administración sanitaria, sexa hospitalización a domicilio ou sergas, pois terá que poñer esos recursos a planificación, a disposición do enfermo. Así que nada, por estas cuestións que comento, non podemos aprobar esta moción. Imos emendar. Sí, ahora comentamos unha emenda, pero bueno, no dúas ou unha emenda para todos estes acordos. Vale. Ten un minuto don Roberto ainda de intervención. Señor Padrón, por alusións, chamar aos Sergas. E non había teléfono, as centralitas caéronse. Entonces, a xente que fai? Acudir a quen ten máis cercano. Entonces, o sentido da moción é este, que podemos estar abertos a emendas, ao mellor a redacción da moción pois non se contempla correcta, se poden facer correccións, pero o sentido é claro, porque ocurriu, isto vivimos, e vivimos desamparados. Onde fomos? Non había teléfonos. Onde caemos? Protección Civil 112, bueno, chámalle usted como queira. Material. O material, o punto que nombra o material é que aí é onde está, o rexistro é voluntario. Non sei técnicamente como se pode ou non se pode facer, pero o rexistro sería voluntario. En base a ese rexistro, por eso menciona adaptar os medios. Descoñezo por desgracia canta xente necesita respiradores ou ten diálisis, pero, oi, ao mellor o número de persoas é grande e non estamos dimensionados para elo. Nada, gracias. O Goberno vai facer 2 emendas, a non ser que don Daniel propoña algo máis tamén. Primeiro, isto xurdiu todo a raíz do debate. Escoitei atentamente. Primeiro, non sería moito máis doado que o Sergas nos facilite aos concellos, porque o Sergas sabe perfectamente quen é electrodependente e que nivel de electrodependencia ten, que nos facilite os concellos, a Protección Civil concretamente, se o considera oportuno, e as persoas que teñen esa electrodependencia. Esa primeira. A segunda, falaba vostede do transporte. O transporte, como ben dixo don Daniel Rey, o transporte sanitario corresponde a Xunta de Galicia. Que carencia temos aquí no noso concello? Pois a existencia e a disponibilidade dunha ambulancia as 24 horas diante do centro de saúde. Por lo tanto, un engádega a esta moción é que a Xunta de Galicia, a través dos Sergas, teña a disposición dos veciños e veciñas de Barbadás unha ambulancia as 24 horas, para facilitar precisamente esa asistencia da que vostedes falan. Estamos debatindo, Digo, sí, no, pero no, para puntualizar eso. A ver, para non ser, pois, demasiado É unha demanda desde hai tempo. demasiado ambiciosos. O transporte sanitario ahora mesmo ten unha carencia tremenda precisamente polos recortes dos sectores. Vale. E iso é algo que pretendo traer a pleno unha moción para mellorar o transporte sanitario, vale? Pero aí ese disponibilidade de 24 horas dunha ambulancia non ten por que ser diante do centro de saúde, senón aí podemos poñer que mellore o transporte sanitario en vez de poñelo aí diante. Conste que isto é unha demanda de hai moito tempo que xa se trouxo e xa se debatiu no seu día. Sí, bueno, pero a existencia dunha ambulancia Para ser rigurosos técnicamente non debe
non debe estar aí 24 horas unha ambulancia, Non, senón porque ten que ter disponibilidade, evidentemente, No, para porque están outros porque están- usuarios do entorno. porque están todas centralizadas, Pero concretamente en pero Ourense. podemos facer referencia a eso, ainda que depois se traia esa moción. Don Ramón, que quería decir vostede? Non sei se Sabin quere incorporar algo. Nosa proposta para non votar en contra Exactamente. ciñíndonos á realidade, porque mire vostede, se volve a haber un apagón, inda que o Concello tivera os datos das persoas todas estas, non vai ter persoal primeiro, non hai teléfonos para os Sergas nin para nada. Porque acaba de decir vostede, o Concello, o Sergas non tiña teléfono, o Concello tampouco. Bien. Bueno, pero a mellor pode habelo. Bueno, pero dicirme, a proposta nosa é que, bueno, supriman isto todo, isto non ten razón de ser, e simplemente, eso sí, o que acaba de dicir o señor alcalde, que o Concello sea coñecedor desas persoas que están en esa situación, para que en caso de que suceda outra vez o mesmo, se poida, desde as emerxencias de Barbadás, que é a nosa competencia e os medios que temos, poñernos na medida do posible en contacto con esas persoas para ver si están ben. Vale, pero que vai a ser imposible. Primeiro, vostedes non saben nin as persoas, o sea, veñen con unha moción e non saben nin as persoas que neste concello teñen este problema. Eso xa é outra. Eso xa é outra. O sea, traen unha moción e non saben se son 5, 6, 7, 20 ou 100. Bueno, refírome, eu só lle digo que para teñen que borrar isto todo, e eso sí, pedir que a Xunta de Galicia, o que dixo o señor alcalde, nos envíe ese listado para que na medida do posible, cando suceda algunha emerxencia deste tipo, desde o Concello, poidamos ter unha información e poder acudir a esas persoas ou intentar saber se están ben ou mal. Nada máis, desde o Concello non podemos facer nada. Entón, Pero, por contextualizar, perdón, señor alcalde, por contextualizar. Independentemente de que non hai un registro oficial, pero sí que temos pois un registro extraoficial, por decirlo esa maneira, porque somos coñecedores de atenciones que lle facemos a esa xente, non só no caso do, perdón, no caso do apagón, senón que son xente que normalmente pois, require presencia. Entón, digamos que eses datos están non se conocen a todas, evidentemente. Entón, si esa emenda va nese sentido de que porque non sei, ao salir non sei se me perdín algo ao escoitar. no. Don Ramón o que suscribe é que a Xunta de Galicia, a través dos Sergas, facilite ao Concello as persoas sempre que estean de acordo os afectados e afectadas sin xestionar o fichero, simplemente que se nos facilite. Esa era a miña proposta, que a Xunta de Galicia, a través dos Sergas, faga chegar ao Concello de Barbadás a listaxe de persoas electrodependentes ca autorización e beneplácito desas persoas, simplemente a efectos de saber quenes son, nada máis. Para un momento de emerxencia poder achegarnos a elas, poder achegarnos a esas persoas. Esa era a miña proposta. Por outro lado, a proposta era o do que haxa disponible un transporte sanitario. Exactamente. Xa está, sí, non sei. Está vostede de acordo? Sí, hai que suprimir todo, é como se fora unha emenda de sustitución, é unha emenda de sustitución, realmente. É unha sustitución completa. A ver, para facelo rápido. A ver, leo. A ver, vou lendo. Non, outro entendeuse, pero redactado. Que desde que a Xunta de Galicia, desde os Sergas, facilite ao Concello de Barbadás a listaxe de persoas electrodependentes que residan no noso Concello, no noso ámbito municipal, e que se lle traslade a Protección Civil. Para que en caso de emerxencia ou apagón podan acceder a esas persoas. O Policía Local, sí. É sempre que haxa unha autorización por parte desas persoas afectadas. O espírito era ese. Estamos Sí, pero estabas dicindo que fora o Concello que elaborase o censo. Bueno, pero Cando xa o ten a Xunta de ao final Galicia, solicitar e ter un censo o Concello para poderlo trasladar á Protección Pero que Civil. non lle hai que dar publicidade, claro. porque a publicidade, se o ten xa a Xunta de Galicia, xa nos trasladan ese dato. A publicidade, neste caso, é que a Xunta de Galicia se poña en contacto con eles ou elas para que dean a autorización oportuna a ser trasladado ao Concello de Barbadás.
sempre que haxa autorización por parte dos usuarios. E o segundo punto é mellorar o transporte sanitario no Concello de Barbadás. A nosos outros concellos non podemos opinar sobre eles, evidentemente. Digo eu. Por eso, mellorar o transporte sanitario no Concello de Barbadás. De urxencia, sí. Estamos de acordo? Acepta vostedes esta proposta? E acepta o Partido Popular esta enmenda? O noso espírito era ese, era conseguir o rexistro. Ten que decir sí O ou non. formato, pois se hai que engadir unhas emendas, non temos problema. Pois, non. Entón supoño que aceptan. Entón, Daniel, de sustitución, teñen que aceptar, decir sí ou non, teñen que borrar todo o demais, xa o dixen claro. Deste ningún vai, ningún vai. Van os que se acaban de propor agora. Acabo de dicilos, pero... Están de acordo ou non están de acordo? Sí. Por lo tanto, procedemos á votación. Votos a favor con estas enmendas de sustitución. Unanimidade. Por iso, pero que nos facilite o título de menos. O título non o podemos escribir. Pasamos ao punto número 4. E o expediente 5.419, moción do PP para solicitar dirección única na Rúa Bamonde. Ten a palabra o seu vocero ou voceira. Sí, teño. Boa tarde, Dani. Bueno, esta é unha moción, pois, efectivamente, para solicitar a dirección única da Rúa Bamonde, que está na Valenzá. É unha vía que actualmente permite a circulación en dobre sentido, porén a súa estreiteza intrínseca presenta varios problemas para a seguridade viaria e a fluidez do tráfico, cunha anchura que apenas permite o cruzamento simultáneo dos vehículos, especialmente cando hai vehículos estacionados, xerando constantes situacións de risco. Como dificultade no cruzamento de vehículos, os condutores máis obrigados a realizar maniobras perigosas invadindo a beira a rúa, dicir, subindo incluso encima, ou deténdose abruptamente para permitir o tráfico no sentido contrario, risco para os peós por a falta de espacio, que hai en sitios incluso que non hai realmente beira a rúa, é dicir, comparten a calzada directamente cos vehículos. A maior probabilidade de accidentes tamén, dado que a combinación de estreitez e dobre sentido e a presencia de vehículos estacionados aumenta moito o risco de atropelos e colisións. Bueno, ante esta situación é positivo de mellorar significativamente a seguridade vial, a calidade de vida dos residentes e a fluidez do tráfico da zona. Consideramos de imperativa a implementación dun sentido único de circulación na Rúa Bamonde. Entón, temos estes acordos que solicitarlle ao órgano competente, a Consellería de Mobilidade neste caso, que se inicien os trámites para declarar a Rúa Bamonde en dirección única. Unha vez que isto pase, pois, bueno, hai que realizar a señalización vertical e horizontal adecuada, informar os condutores, estudiar o de reordenar incluso as prazas de aparcamento, incluso con algunhas pinturas no chan, porque, bueno, están sin marcar, e considerar a implementación de medidas complementarias que melloran a seguridade peonil, tamén o mismo, debido ás salidas de garaxes con pinturas no chan ou ben, se se podera, construir incluso hasta unha beira rúa. Isto xa se fixo en varias rúas, é dicir, na Rúa dos Carrís, nos Salgueriños, na Calzada Romana, para mellorar a fluidez e a seguridade. Por tanto, creemos que hai que facelo aquí tamén. Nada máis. Ben, moitas gracias. Simplemente dicir que nos parece unha medida moi simple para solucionar os problemas de tráfico que hai na Valenzá e que creemos que debe ir implementada con outras medidas, non só co propoñer unha dirección única nunha rúa en concreto. Creo que creemos que non é a solución. Non sabemos a postura do goberno,
se a teñen para mellorar o tráfico e a seguridade e a mobilidade nesta zona. Pero creemos que simplemente esa medida non vai a solucionar nada. Moitas gracias. Gracias. Bueno, independentemente do que despois a Conselleira de Mobilidade fale en nome do Goberno, eu, bueno, como concelleiro, pois entendo e comparto o espírito da moción, sabemos da necesidade desa rúa, pero tamén entendo, como dixo Ramón, que traer unha moción para unha única rúa pois non resolve nada, porque digamos que a reordenación do tráfico conleva varias rúas e varias medidas que non poden ir supeditadas a unha única rúa. Nada máis, gracias. Ten a palabra don Serafín. Bueno, en primeiro lugar, dicir que creo que no anterior punto digamos, non cumprimos o regulamento, non quero ser eu aquí Pepito Grillo, pero eu creo que hai portavoces donde se lle permitiu falar, o PSOE vostede fixo unha emenda de sustitución no segundo turno da súa intervención, correcto? Son, non, un segundo ou terceiro, pero bueno, vostede en todo caso tería un último tal. E depois aquí hai portavoces que despois de vostede, cando xa tuveran a segunda intervención, volveron a opinar e reopinar e volver a facer emendas e estar de acordo e en desacordo. Eu, desde logo, eu creo que, bueno, que non estamos no que establece o regulamento, que establece 2 intervencións de X minutos, dependendo se as iniciativas son do goberno e da oposición, e se acabou. Si queremos cumplir o que dice o que aprobamos aquí, o que nos facemos todos e todas. E se non, pois, bueno, pois será un pouco como estamos facendo, porque é un pouco así. Vale. E xa cinguíndome a moción que nos ocupa do Partido Popular, decir que, bueno, desde o BNG podemos concordar coa realidade que expón a propia moción, non? Porque é moi evidente pois que é unha rúa que ten unha estreiteza singular, ten unhas características pois moi estranas, por dicir así, o doble sentido de circulación lóxicamente non ten o sentido do mundo unha rúa con esas medidas, evidentemente que non, os estacionamentos estén máis menos regulados, pois tamén habría que, é dicir, hai moitos condicionantes, hai unha escaleira ali que nace da propia rúa, que iso parece que alguén a pegou ali, non sei, hai cousas moi estranas nesa rúa, moi estranas, evidentemente, porque, bueno, son cousas que virán de cando veñen e que están como están, evidentemente, sobre as que hai que actuar. Pero, desde logo, nós entendemos que, bueno, non se pode vir aquí porque alguén tivera, digamos, a ocurrencia con esta proposta, non? Que xa digo, pudera estar ben, é dicir, nós podemos concordar co sentido da moción, en que, evidentemente, hai que actuar sobre isto, pero non actuar como pretenden facer vostedes, non? Porque entendemos, porque tamén o dixeron un pouco os portavoces dos outros grupos políticos, non? Que a ordenación do tráfico debe ser feita desde un estudo técnico de especialistas en mobilidade, que conte con informes positivos da Policía Local. Non pode ser que a algún se nos ocurra, non, pois esta la ponemos de dirección única e a outra de... Non, é dicir, isto ten que haber informes, ten que haber un estudo encargado a xente que a especialistas en mobilidade e que a partir de aí se plantexen as cuestións técnicas precisas para reordenar o tránsito ou que sexa pertinente. Porque, a ver, non hai moito que vense de mudar o sentido de circulación en varias rúas moi próximas, a rúa Salgueiriños, a rúa dos Carrís, e, desde logo, eu entendo que ben seguro que a modificación a mellor desta rúa tería encaixe, pois plantexándonos a Valenzá como un todo e onde haxa que facer ese estudo previo para poder plantexar ese tipo de modificacións e que podo ter encaixe o mellor con ese tipo, en ese tipo de modificación. Ten que rematar, don Serafín. Bueno, pois, ben, remato na segunda intervención. Digo que sí. Sí, sí. Grazas a vostede. Ten a palabra a señora Tenente Alcalde. Moitas grazas, boas tardes a todas e a todos. E, bueno, pois, aproveitando esta moción, menos mal que este goberno puxo no mapa a Rúa Bahamonde, porque nadie sabía onde estaba a Rúa Bahamonde.
algúns dos concelleiros na comisión informativa tiña dúbidas onde estaba. Este goberno puxolle nome á Rúa Bahamonde, puxolle nome ao Paseo da Solidariedade e fixéronse cambios na Rúa Porto do Río porque había unha confusión. Entonces, unha vez que xa lle temos nome á rúa, tamén lle puxemos beiras rúas para aumentar a seguridade. Entonces, este goberno, evidentemente, está interesado en mellorar a seguridade nesta rúa, como noutras, pero nesta máis que ningunha porque era unha rúa residual, por decirlo de alguna maneira. O goberno do Partido Popular durante 28 anos non lle puxo nin nome. E había un trozo que estaba en Sábrego. Pero, bueno, xa salvadas todas esas carencias que tiñan esta rúa que tanto lle interesa agora, non entendemos moi ben por qué. A nós interesanos porque xo demostramos con feitos. Pois dicirlle ao señor Ramón Lloves que cambiar a reordenación do tráfico non é pintar unhas rayas, porque, mira, esas rayas, como diría Serafín, non costan 4 pesetas, non costan 4 pesetas. Reordenar o tráfico é algo máis serio, ten que ser algo máis global, como dixeron, e como coincido con todos os voceiros, dos grupos municipais. Como fixemos unha reordenación do tráfico que afectou a 3 rúas, que levou meses levar a cabo, que tuvo un coste superior ao cercano aos 15.000 euros, pois evidentemente, se facemos unha intervención destas características, vamos a facer tamén noutras rúas nas que estamos traballando, como pode ser a Rúa da Presa, Rúa do Ensino, Rúa das Silvas, e estás estudiando un treito da Porto do Río. Entonces, as cousas, como decían os meus compañeiros, fanse dun xeito serio e obxectivo, non se fan, no, eu llevo unha moción para a Rúa Bahamonde, no, hai outras rúas onde hai moito tránsito tamén escolar, como pode ser a Rúa do Ensino, a Rúa da Presa, onde son necesarias intervencións. Entonces, dende o goberno propoñemos unha emenda, xa non vou dicir de sustitución, non sei, señor secretario, se podería introducir no punto 5 reordenar o tráfico en diferentes rúas como as que nomeei, Rúa da Presa, Rúa do Ensino, Rúa das Silvas e Rúa Porto do Río. Entón, todo eso facerase, evidentemente, cos informes técnicos pertinentes e facerase dun xeito progresivo e cunha cuantificación económica que é necesaria para levar a cabo esta reordenación, que, como lle digo, non costa 4 pesetas. Moitas grazas. Moitas grazas, dona Victoria. Moitas grazas, dona Victoria. Ten agora a palabra don Ramón Lloves. Ten agora 3 minutos. Sí, estamos de acordo en incorporar o punto 5 de reordenar o tráfico noutras rúas tamén, de estudar o que faga falta, porque a verdade é que sí que hai máis rúas na que efectivamente se presenta este problema, pero como a nesta non. Esta, pois, efectivamente, antes había Sábrego, pois non era rúa. Botaronlle cemento e así quedou. Entón, bueno, algo máis se realizouse, un pouquiño de acera nun lado, pero, bueno, non foi o traballo completo tampouco. É dicir que isto ven tamén, efectivamente, non só por esta rúa en concreto, sino que xa incluso no pleno anterior se había aprobado unha mellora nas sinalizacións, estudio de todo, e tampouco sabía, bueno, eu non vi ningún avance, por lo menos agora mesmo. Entón, sería unha forma, unha coherencia, efectivamente, con un plan de mobilidade urbana sustentable, pois ter todo isto ao día nas rúas. E nada, que sí que estamos de acordo en reordenar o tráfico en máis rúas tamén e buscar a financiación onde faga falta. Nada máis. Moitas grazas, don Ramón. Ten a palabra don Ramón Padrón. Moitas gracias, vou intentar ser breve. Para votar a moción, terían que, nós para votar a favor, tachar estes acordos todos e incluir o do, sí que nos parece aqueido, según falamos na primeira intervención, de que ten que ser unha reordenación máis traballada, non simplemente suxeita ao cambio de dirección dunha rúa. Entonces, se nós para votar a favor tendrían que suprimir estes acordos e incluir o que lle acaban de dicir desde parte do goberno. Por outra banda, señor Núñez, estamos de acordo que se saltaron os protocolos, pero mire, vostede que ven aquí, para que se todos votemos a favor de cousas para os veciños ou simplemente que as siglas do BNG. Porque, mira, conseguiuse, non como outras veces que saltando os protocolos simplemente é para tirarse cousas uns aos outros, como ten pasado, pero esta vez conseguiuse falar e chegar a un acordo no que, mire aí, os do PP suprimiron todos os acordos da moción que traían
e acordamos entre todos un acordo beneficioso para os veciños. Entonces, que é máis importante? Que nos saltamos os protocolos ou o acordo ao que se chegou está encima da mesa? Unha reflexión. Moitas gracias. Vostede que leva moitos anos en política. Gracias, señor Moita- alcalde. Moitas grazas, don Ramón. Don Daniel, ten a palabra. Bueno, pois empezando tamén polo señor Núñez, porque unha cousa é os turnos de intervención e outra cousa é que se negocie, se debata, non é un debate, senón pois arreglar unha emenda, chegar a un acordo para unha emenda, e iso está fora do debate, e evidentemente aí non hai cronómetro posible, igual que outras veces tamén hai pausas no pleno para chegar a acordos. Bueno, pois isto é algo similar. Ademais é que este é un órgano de debate político, que donde vamos a debatir aí nas escaleiras, non, debatimos aquí no pleno. Ben, solo por matizar, máis por ser, digamos, técnicamente un poquinho puntiagudo, a Rúa Bahamonde é rúa, pero técnicamente non o é. É dicir, o que falaba tanto os compañeros do PP como do BNG, esa escaleira que hai aí, porque é que esa escaleira sale a un terreno privado, aínda que hoxe en día é unha escaleira de emerxencia, que no seu momento, como ben saben e como dixo a señora Victoria Morenza, esa rúa non teña continuidade, porque había un solar no medio, e aínda hoxe en día, invade parte do dominio público da Rúa Bahamonde. Agora mesmo estou mirando aquí no catastro, concretamente. Nada, pois eso, insistir en que hai que engadir ese punto, porque a reordenación, como un goberno serio, pois conleva tomar decisións de maior calado. Gracias. Dispois. Non quedan. Van 3 Deixolle 5 segundos despois. Veña, pois siga. Simplemente, como olvidou antes, señor Ramón Llaves, a Rúa Bahamonde existe tal cual está, estou no meu turno do grupo A ver, mixto, non se enrede, por favor, ten o turno. A Rúa Bahamonde existe gracias ao excelente plan de urbanismo e planificación urbanismo que fixo o seu partido onde milita vostede. Moitas gracias. Grazas. Vamos a ver. O turno é compartido entre os dous, polo tanto, o turno era compartido, o tempo é compartido entre os dous grupos políticos, polo tanto, non houve ningunha cuestión, digamos, anómala, nin de regulamento, que se ampliou o tempo, sí. Tamén o señor Sarín estivo 12 segundos máis falando antes. É sábeo, como di, e usted lo sabe. Don Serafín. Creo que este portavoz, modestia aparte, é un dos que cando o señor alcalde lle di que remata os seus tempos, para. Non así os demais. E eu aquí non veño a sentar cátedra de ningún tipo. Eu trouxen aquí, o BNG trouxe aquí unha moción pedindo o cumprimento estricto do regulamento orgánico do que nos dotamos para o funcionamento deste pleno. Pero a culpa non é dos portavoces de Democracia e do Partido Galeguista, do Partido Galego. A culpa é do señor alcalde que lle permite falar 2, 3, 4 veces como se estamos nunha taberna. Pero eso xa é outra cuestión. Quen se salta o regulamento é vostede. Vale, e agora vou rematar a intervención porque non me quero liar en cuestións que non ven ao caso porque tamén teño que facer unha emenda ao respecto desta moción. E estou no meu turno de intervención e teño que rematar sin que se me interrumpa se isto é unha democracia nesta sesión plenaria. Entón, mudar o sentido de circulación da Rúa Bahamonde, igual habría que mudar outro sentido de circulación. Depois habría que coordinar os desplazamentos, que sentido ten que vaya para arriba ou para baixo, habría que estudalo, habría que ver os estacionamentos. A iniciativa do PP semella refrendar a idea de alguén próximo simplemente como un Antonio. E aquí unha reflexión breve antes de facer unha emenda, que quero facer na miña segunda intervención, non na terceira ni na cuarta, que non teño, na terceira, e dicir que, pois, nunha vila, hai que pensar nunha vila como un todo, onde hai peóns, onde hai que encamiñarse no sentido da humanización destes lugares, nese sentido, para que a veciñanza gana tamén en condicións de vida, como fixemos nos aquí con iniciativas, pois, por exemplo, para prohibindo estacionamento en zonas onde se empedrara, como o casco histórico de Parado ou na Valenzaque, que non tuveron aceptación, porque é máis fácil gastar 200 ou 300.000 euros e despois que se va de parking público. Vale? Pero é algo co que nós non partillamos. E remato, dentro do meu tempo, se é posible, vou facer unha emenda a totalidade desta moción que di, disculpen por non trela por escrito, que o debera ter feito, pero non tuve a posibilidade. O Concello de Barbadás
levará a cabo un estudo técnico sobre a vialidade, mobilidade peonil e rodada na Valenzá e, se é necesario, procederá á reordenación do tráfico co obxectivo de mellorar a mobilidade tanto de peóns como de vehículos. Esta sería a emenda que presento o BNG. Grazas. Pode repetila, por favor. O Concello de Barbadás levará a cabo un estudo técnico sobre a mobilidade peonil e rodada na Valenzá e, se é necesario, procederá á reordenación do tráfico co obxectivo de mellorar a mobilidade tanto de peóns como de vehículos. Se hai algún tipo de problema, se lle envía mañá por correo electrónico. Ten que aceptar o Partido Popular. E o Goberno vai facer outra emenda tamén de sustitución. Podo intervino no meu turno de palabra, que tamén considero que son unha das concelleiras que sempre fai uso da palabra, sempre no seu turno e nos seus tempos. Si, é unha emenda de sustitución, como dixen antes, cos estudios técnicos pertinentes, evidentemente non ese estudio técnico fai a Policía Local, non temos outro tipo de técnicos na materia neste sentido, pode ter o apoio da aparelladora municipal ou do arquitecto municipal, pero en principio fai na Policía Local e xa define pois todo o que propón o Partido Popular, liñas de aparcamentos, vados, todas esas cuestións. Decirlle a Ramón Lloves que o Sábrego foi sustituído polo Partido Popular nunhas vísperas dunhas eleccións. Non o fixo este goberno. Este goberno fixo unha reparación e un parche nun punto que estaba deteriorado. Entón, o Partido Popular, cando nunha víspera dunhas eleccións cimentou esa zona, tamén lle pudo poñer o nome, hai como 15 anos ou así. Bueno, nada, nos gustaríanos que nos aclararan, evidentemente a emenda de sustitución que propón o BNG parecenos fantástica, pero o Concello ten que facer este estudio por fases, porque non hai medios técnicos, como xa lle dixen antes, e, por suposto, non hai medios económicos, que os económicos xa sobreentendemos que o BNG refírese a facelo tamén por fases. Pero, bueno, técnicamente non temos personal suficiente para facer un estudio desas características en toda a Valenzá. De feito, recorden que na época que gobernamos en coalición xa fixemos un estudio de accesibilidade. Lembre vostede que a verdade estaban definidas moitas cuestións, estas entre elas. Moitas grazas. E, bueno, gustaríame saber que emenda de sustitución escollen, se a nosa, que é un pouco máis realista, ou a emenda máis ambiciosa do BNG. Claro, vamos a ver. Para que don Serafín non me volva a decir que isto é un galiñeiro. Primeiro, aclararlle que eu deixei falar porque quería o mismo que creen os dous compañeiros de que falando podíamos chegar ao acordo dunha moción que beneficiara os veciños e veciñas. E teño aquí, era a miña intención de dicilo. Ben, pois agora acordemos e falemos de que proposta podemos facer para chegar a un acordo entre todos e todas. Entón, a proposta que se fai desde o Bloque Nacionalista Galego é que se faga, basicamente, un estudo técnico que contemple a viabilidade ou as modificacións que hai que facer na Valenzá a efectos de facilitar a mobilidade tanto de peóns como de vehículos. Basicamente, eso. Vale. A que fai Dona Victoria, que é a do Goberno, é o mesmo, fundamentalmente, pero en fases, tendo presente que as rúas sobre as que se viu xa a necesidade... Pois podense mencionar as rúas, ao mellor. Já mencionou, vale. Dito eso, que iría tamén por fases, é que os medios cos que se faría, cos recursos cos que se faría, serían ca Policía Local e co Departamento de Urbanismo. Esa é a segunda emenda. E a terceira, non sei se concorda vostede con algunha das dúas anteriores. Coa venia do señor Núñez. Xa, como dixemos antes, a nosa postura máis realista para aprobar esta moción é que o Partido Popular suprime estes acordos polo acordo que presentou por parte do Goberno, que é o que nos parece máis realista sobre o terreno. Se as acepta son emendas de sustitución. Sí, a emenda de sustitución que dixo a tenente de alcalde. Moitas gracias. O Partido Popular que decide, acepta a que presenta o don Serafín Núñez, perdón, era don Ramón, don Serafín Núñez ou a que presenta dona Victoria Moreno. Vamos a ver, isto
Bueno, congratúlame que con esta moción pois se despertara un interese tan grande na reorganización do tráfico. Mire, nos aceptábamos o que vostedes dixeron ao principio, unha número 5, que era reordenar o tráfico pois nas rúas tal, noutras rúas tamén, aparte desta, que realmente foi por queixas veciñales, por o que adiantamos un pouco, porque obviamente, claro que vemos moitas máis deficiencias, pero por algo hai que empezar. Entonces, pues bueno, obviamente, pues puntos son os que son, e un número 5, pues reordenar o tráfico, pues paulatinamente, nas rúas que dixo a señora Teniente Alcalde, que é a Concelleira de Mobilidade. O número 5 poñero Vostedes aceptan que sexa un punto 5. Sí, foi o que vostedes Pois dixeron na primeira... O que propón don Serafín é No, unha emenda de sustitución, e o que propón dona Victoria Morenza tamén unha emenda de sustitución. Na intervención dixen emenda de sustitución. É dicir, na segunda. Na segunda intervención Pois dixen nós emenda non de podemos aceptala, é dicir, mal será que Don non Ramón- arranxen igual a Valenzar, pero non podemos aceptar. propón tamén emenda de sustitución. Ben, pois non acepta ningunha das dúas emendas de sustitución. Pois entón, non sei se queda un turno de palabra, queda ya vostede un minuto, quero relembrar. Creo que sí que lle corresponde un minuto aínda. Bueno, o tema de cemento, pois tamén se botou algún cemento, por exemplo, na Pipileira, un pouquiño antes das eleccións do 2023. Non sei se ten nome esa rúa, pero tamén terei que mirar. Non sei, pois está moi ben que haya tanto interese, e que obviamente pois se reordene o tráfico. Nos pedíamos inicialmente por esta rúa, que creemos que a que máis urxencia ten, máis desvalido vemos os peóns, máis o problema de os coches se se atopan dous nin pa diante nin pa atrás, este é moi urxente, o resto tamén, pero non tan urxente como esta. Por eso sí que aceptaríamos un punto número 5, obviamente, de seguir reordenando o tráfico, cos medios que haxa e tal, pero non queríamos quitar estes acordos, e entonces así o vamos a votar, como vostedes nos forzaron a chegar a esta decisión, nada máis. Moitas grazas. Ben, vostede fixo unha intervención agora dicindo que esta moción era que levantaba e despertaba un grandísimo interese pola modificación e ordenación do tráfico. Quero lle matizar, o goberno está traballando desde hai tempo nesas modificacións e, de feito, ben, sabe vostede que xa se fixeron varias reordenacións do tráfico e seguiremos con esas reordenacións. Ela xa o dixo na súa intervención, a señora Tenente Alcalde, que se estaba traballando en diversas modificacións e mencionou, ademais, expresamente, as rúas en cuestión. Por lo tanto, non é que o Partido Popular despertara ese interés con esta moción, non. O Goberno está traballando nel. Por lo tanto, agora procedemos á votación. Un matiz, ademais, que tiña aquí anotado. Se se fan, vostedes propoñen, ademais, máis ver as rúas na Rúa Baamonde. Se se propoñen máis ver as rúas na Rúa Baamonde no treito que non hai, non é posible. Non é posible. Non, é que non é posible, literalmente, non é posible. A non ser que corte, se fai a ver a rúa proseguindo cara ás Torres, entón o que ten é que cortar o tráfico na mitade da rúa. Entón, eu creo que debían facerse mirar as propostas que traen a este pleno. Si tal, cortamos a mitade da rúa, o tráfico nesa mitade da rúa, e poñemos ver as rúas. Pero defínanse. Si se poñen máis ver as rúas, que é imposible, e iso é algo que tiñan que ver se pasearan por ali, e non escoitaran simplemente, se foran in situ ao lugar, verían que non é posible por ver as rúas. Non é posible máis ver as rúas. Entón, mediten o que propoñen neste Concello. Por eso mismo, imos votar abstención, porque consideramos que ten sentido o que se fagan cousas nesa rúa, non co que vostedes propoñen, ainda que probablemente saia aprobada, pero non co que vostedes din, sino porque hai que traballar nesto. Porque é algo que beneficiará aos veciños e veciñas, pero desde logo que a súa votación é un sinsentido. É un sinsentido. Medíteno, paseen por ali e verán que non hai posibilidade de pôr máis ver as rúas, a non ser que cortemos o tráfico. Entón, creo que os veciños e veciñas que lle trasladaron esta queixa votaránse en riba de vostedes. E dígano así, cónteno. Votos a favor da moción. Abstencións? En contra? Pasamos ao seguinte punto da orde do día. É o punto número 5, expediente 5.435, moción do BNG na defensa da igualdade contra a LGTB-fobia. Ten a palabra o seu voceiro. Ten 5 minutos agora, don Serafín.
O disturbio deste Nogual foron unha serie de manifestacións espontáneas, e perdón o meu inglés, pásame como outros perdón, que non teño cubierto, permite, disculpe. Os disturbios deste Nogual foron unha serie de manifestacións espontáneas e violentas contra unha redada policial ocurrida na madrugada do 28 de xuño do 69 en Greenwich Village, Nova York. A posteriori, en 6 meses, constituíronse 2 organizacións activistas gays en Nova York e 3 xornais reclamando tamén este dereitos deste colectivo. Foi, digamos, o comezo de todo. Aínda que os avances desde aquelas datas ata de hoxe son importantes, queda moito por facer. Hai que lembrar o espallamento que estamos a vivir de discursos reaccionarios e de extrema dereita ante os que temos que reaxir na defensa do colectivo LGBT. A moción sinala o asesinato de Samuel Luiz na Coruña hai como 4 anos, que foi unha agresión homófoba que amosa esa realidade está aí a día de hoxe no noso país. A moción continúa a referirse ás cifras do Ministerio do Interior relativas ás denuncias por delitos de odio por razóns LGTBofóbicas no 2023, que van en aumento, sinalando que só estas cifras son como unha punta dun iceberg, como unha punta dunha pirámide, xa que reflicte o estudio que ata o 80 ou incluso ata o 90% destes delitos non chegan a denunciarse por medo. Reza tamén a moción sobre informes do Foro de Identidades de Disidencias Sexuais do Concello da Cultura Galega, no que se verten unha serie de datos escalofriantes, refrendados tamén no estudo da Gareso, unha asociación galega para a comunicación para o cambio social, donde manifesta claramente que os centros de ensino neste país non son lugares acaídos, non son lugares onde o alumnado LGTB se sinte, digamos, protegido e en boas condicións. A loita LGTB é unha loita que nos afecta a todas as persoas, independentemente de que nos identifiquemos como persoas LGTB ou non. Vai máis alá do propio Día do Orgullo. Compre non tratala como unha data singular no calendario. O Día do Pai, o Día da Nai, os días son todos os do ano. Senón que ten que ser unha cuestión transversal e estructural que nos atravesa constantemente. Ser unha persona LGTB non se trata de decisións persoais, do dereito a amar ou de simples preferencias. Este é un trazo máis da nosa identidade. Dicir que é importante atender tamén ao lavado rosa, que florece especialmente durante os meses de xuño. A cinta nos pulsos vale para o que vale para nada. Típicamente empresas, máis ben organizacións de todo tipo, así como institucións, non dubidan en abrazar as cores da bandeira do orgullo para transmitir esa imaxe amable, mas compre seguir denunciando a LGTB-fobia independentemente destes xestos valeiros que non contribúen a branquear decisións e políticas claramente que van contra desa loita. A LGTB-fobia non é unha cuestión persoal, é un problema social. No tocante á legislación, a exposición de motivos da moción remata pondo en cuestión a insuficiencia do marco legislativo galego, xa que a Lei 2/2014 pola igualdade de trato e non discriminación das persoas LGTB non foi desenvolvida. Non existe unha lei galega de dereito das persoas trans. Compre ter unha lei de igualdade de tratamento e non discriminación das persoas LGTB. Non hai políticas educativas que corrixan o que vimos de expor en esta moción. Polo que o camiño a seguir, a xuízo de BNG, deberá pasar pola creación dun verdadeiro observatorio galego contra o machismo e a LGTB-fobia e a necesidade tamén da creación dun plan galego para a prevención e acompañamento das persoas que sofren violencias LGTB-fobias, así como a retirada de calquer financiamento con fondos públicos a entidades antiabortistas e LGTB-fobias. Decir, e remato na segunda intervención, que as políticas do Partido Popular na Xunta son un lastre, son un freno para que se materialicen e se poñan en marcha este tipo de cuestións que estamos hoxe pospondo por riba da mesa a favor deste colectivo. Grazas. Grazas a vostede, pero pode proseguir, que dalle tempo. O que pasa é que puxen o contador a cero cando non soubo expresarse en inglés. Pode proseguir. No, quedalle máis, quedalle máis.
Quero guardar para sempre. Ten a palabra don Ramón Padrón. Quedaban 15 segundos, que ahora teña o tempo controlado. O reloj do alcalde anda mal. O pulso a tarde. Mire, a moción apróbase, pero vamos, vostede despois o relato que fai, nós que vivimos nun país no que non existen estes dereitos, non están recoñecidos, os xuíces non os aplican cando hai algunha denuncia de transfobia, machismo, racismo ou xenofobia. Está dicindo que os xuíces non aplican a legislación, que aquí non hai esas leis xa instauradas. Parece moi ben que reclamemos, que sigamos avanzando en isto e que sigamos poñendo encima da mesa. Pero mire, cando vostedes falan dun observatorio, que é o observatorio? Quen está no observatorio? Eu fai unha pregunta. Vostede cantos anos leva en política? Moitos. Eu non son coñecedor de que vostede fixera algún tipo de denuncia de algún tipo de actitude de transfobia, machismo, racismo ou xenofobia. E seguramente que as viu de diante dos seus ollos. Non sei. Estou preguntando, Contésteme. Porque mire vostede, ainda hai 3 días ou 4, o Partido Socialista, 3 elementos que iban de feministas e diso todo, mire vostede onde acabaron e todo o que se sabe deles. E iban a poñer a outra persoa que sei que era un depredador. O que pasa é que nadie dicía nada. Ninguén dicía nada, hasta que saliu á palestra ese señor. Por lo tanto, fagamos algo de autocrítica e non falemos sempre dos observatorios e dos aqueles de arriba, que son os que teñen a que vir a aplicar estas leis. Seguramente coñecemos casos ao lado de cousas que pasan destas. Alguén as denuncia? Alguén as denunciamos? Entonces, hai que facer algo de autocrítica cando se están estas mocións, porque a mellor vostede, ou eu, ou outra persoa coñece casos destos e non se denuncia. Porque ao parecer aí no Partido Socialista apareceron moitísimas mulleres que xa sabían deso hai moitos anos, pero ninguén dicía nada. Ata que ese señor saliu á palestra, entonces perderon o medo a denuncialo porque xa habían ido outros 3 detrás. Entón, fagamos esa reflexión. Moitas gracias. Moitas gracias, don Daniel. Quere vostede dicir algo? Quedade pouco tempo. Solamente decir que remito a miña postura do grupo do goberno e que estou de acordo coa moción. Grazas. Ten a palabra o vocero do Partido Popular, don Roberto. Ten 3 minutos agora. Moitas gracias, señor alcalde. Nada, vou ir directamente aos acordos. O Pleno Municipal reafirma o seu compromiso por dereitos de todas as persoas independientes según a súa orientación e identidade de xénero. Desde o Partido Popular reafirmamos o noso compromiso con todas as persoas independientemente da súa orientación sexual. O punto número 2, visibilizar este compromiso coa exhibición da bandeira de orgullo LGTBI na Casa do Concello. Bueno, vemos que xa está exposta. Podolle engadir máis, veño dun concello gobernado por o Bloque Nacionalista Galego de 26.000 habitantes, non fixeron máis do que fixemos no noso concello, que é amosar a bandeira en honor a ese día. E o Concello de Valorás dirixirase á Xunta de Galicia. Pois, dende a Xunta de Galicia, o Observatorio Galego contra a Discriminación por Orientación Sexual e Identidade de Xénero, que foi constituído no ano 18 no decreto 131 e publicado o 10 de outubro dese mesmo ano, traballa activamente por mellorar a calidade deste colectivo. O decreto establece unha creación e regulación deste observatorio, no co obxectivo de combater a discriminación por orientación sexual e identidade de xénero en Galicia. A directora xeral de Promoción de Igualdade, María Quintiana, presidiu a primeira sesión plenaria deste ano, na que se aprobou o protocolo sanitario de atención primaria dirixida ao trato coas persoas trans elaborado por a Consellería. Este protocolo, que foi elaborado en colaboración coa Dirección Xeneral de Promoción de Igualdade, foi elaborado por un grupo de traballo de atención primaria, segundo un comunicado da Xunta e que está adscrito ao observatorio. As recomendacións establecidas polos Sergas pretenden, entre outros obxectivos, promover a atención sanitaria nun entorno acolledor para as persoas
trans que lle proporcione confianza no que poidan expresarse cómodamente e abertamente. Ademais, a sesión plenaria do Observatorio, en resposta ás situacións de violencia que seguen a vivir as persoas trans e LGTBI en xeral, acordou afirmar: debemos avanzar cara a unha sociedade inclusiva e diversa, na que este tipo de actos e odio e criminalización perpetúen o estigma, lexitimen os discursos de odio e reforcen as narrativas que buscan deshumanizar a un segmento da poboación. E engade, todas as persoas deben ser recoñecidas e respetadas tal e como son. Ninguén ten dereito a decidir quen merece ou non merece ser incluído na sociedade. Debemos defender os dereitos humanos de todas as persoas sen excepción de promover unha sociedade que acepte a todas as persoas como iguais e sexa respetuosa con todas as demais independentemente da súa identidade ou xénero. Neste sentido, a directora xeral, María Quintiana, sinalou que o Ministerio de Política Social e Igualdade ten diversos mandatos de programas para organizacións que traballan con mulleres en situacións de vulnerabilidade, que tamén apoian o traballo de atención e asesoramento ás mulleres dese segmento. E recordar tamén que os CIMS... Ten que rematar, por favor. Grazas. Grazas, alcalde. Boa tarde a todas e todos. Gustaríame comenzar a miña intervención facendo constar que dende o Grupo de Goberno compartimos plenamente o espírito e o objetivo desta moción. A defensa dos dereitos das persoas LGTBI non é un debate ideolóxico, senón un compromiso coa dignidade, a liberdade e a igualdade real. As persoas LGTBI seguen sendo discriminadas e sinaladas polos discursos de odio que, aínda que non son o reflexo da maioría da sociedade, logran acrecentar as situacións de discriminación e exclusión social. Agresións, vexacións, humillacións, incluso asasinatos que se cometen contra persoas que se recoñecen con identidades e orientacións sexuais diferentes ás comunmente aceptadas. É por isto que parte da sociedade vese injustamente obrigada a esconder os seus sentimentos, a súa forma de expresarse, incluso a esconder a súa propia identidade. O informe Estado de Odio 2025 da Federación Estatal LGTBI, baseado en 800 entrevistas, reflite varios datos alarmantes sobre violencia e discriminación cara ás persoas LGTBI. O número de agresións físicas ou verbais pasou dun 6,8% en 2024 a un 16,25%, o que significa que 812.000 persoas do colectivo sufriron agresións no último ano. Caso 20,3% sufriu acoso, insultos, illamentos, etc. E o 25,3% afrontou discriminación nos ámbitos do emprego, da vivenda e no ámbito dos servizos, o que suma preto de 1.028.000 persoas afectadas. Un 42,5% do colectivo declarou ter sufrido en algún momento episodios de odio. Os máis vulnerables, persoas trans entre 25 e 34 anos, con baixos ingresos e residentes en municipios pequenos onde o acoso chega a un 26 ou 27% e as agresións ao 20%. Isto confirma que, a pesar dos avances legais e da progresiva aceptación social, as persoas LGTBI seguen a sufrir violencia e discriminación. Non hai lugar á resignación nin a simple xesto simbólico, necesitamos unha acción real. Este ano cúmplese 20 anos dende a aprobación do matrimonio igualitario en España. O Goberno socialista legalizou o matrimonio entre persoas do mesmo sexo o 30 de xuño de 2005. Festexamos o 20 aniversario deste feito histórico que abriu o camiño nun país pioneiro no recoñecemento da igualdade LGTBI. 2 décadas despois da súa aprobación no Congreso, un novo informe da Federación Estatal LGTBI revela o profundo impacto emocional, simbólico e político do matrimonio igualitario na vida das persoas e alerta sobre o risco real de retroceso ante a auxe dos discursos de odio dende as institucións, de algunhas institucións. Grazas, sigo na segunda intervención. Ten a palabra o voceiro do Bloque Nacionalista. Ten 3 minutos agora. Si, remato esta segunda intervención coa lectura dos acordos.
que din literalmente, en acordo, o Pleno Municipal reafirma o seu compromiso cos dereitos de todas as persoas, independentemente da súa orientación e ou identidade de xénero, e condena os discursos de odio espallados por movimentos reaccionarios, polo que todas as forzas representadas nesta corporación asumen un acordo de traballar activamente para evitar a discriminación, non asumindo posicións LGTB-fóbicas, nin establecendo acordos e alianzas con forzas políticas e colectivos que os apoien. O acordo 2 di instase ao Goberno Municipal a visibilizar este compromiso coa exhibición da bandeira do orgullo LGTB na Casa do Concello e edificios municipais con motivo da celebración do Día do Orgullo LGTB, e promover políticas municipais que garantan a igualdade e a visibilidade das persoas LGTB, así como a prevención da LGTB-fobia. Un acordo terceiro, o Concello de Bordalás dirixe a Xunta de Galicia e o Goberno do Estado para reclamar a ampliación de dereitos e a aplicación das medidas efectivas contra o odio, a discriminación e todas as formas de violencia. E un acordo cuarto, o Concello de Barbadás insta a Xunta de Galicia aos gobernos da Xunta do Estado a desenvolver e aplicar políticas activas contra a LGTB-fobia, a transfobia, o machismo, o racismo, a xenofobia ou calquera outra forma de discriminación, e ampliar os dereitos recoñecidos na legislación actual e garantir a súa aplicación efectiva con especial atención aos colectivos vulnerables e aos contextos educativos, sanitarios e laborais. Quédame creo que un minuto se... Queda 1 minuto e medio. Vale, pero quédame... Ben. Queda 1 minuto e medio. Pois si, vaime dar tempo. A ver, por matizar algunha das cuestións dos portavoces dos grupos, non? A ver, de que si os xuíces non aplican as leis, dice o portavoz do Partido Galego, ou se pregunta se os xuíces non aplican as leis. É dicir, este portavoz non falou de que os xuíces aplicasen ou deixasen de aplicar. Este portavoz falou de que había legislación que se puxera en marcha, como a legislación 2, do que se aprobou a lei 2 do 2014 pola igualdade de trato e a non discriminación das persoas LGTB, e que non foi desenvolvida. Iso foi o que dixo. Non dixo que os xuíces non apliquen as leis. É que hai leis que hai que desenvolvelas con regulamentos, con actividade, e que non se fai. Pomos aí a lei, aí quedou. Xa está. Con iso que facemos nada. Que non hai unha lei para os dereitos das persoas trans. E despois, bueno, e o que queda claro é que, efectivamente, o poder político do Partido Popular da Xunta de Galicia é un freo para este tipo de cuestións e se acaba de verificar con estas cuestións onde hai leis que realmente non se regulan, non se traballan porque non interesan. Despois, sí, a moción tamén fala sobre determinadas cuestións e remato vinculada aos centros educativos, a que se hai unha cantidad importante tamén de agresións dentro dos propios centros educativos, de que o profesorado tamén moitas veces é consciente. Serafín, agora ten que rematar. E remato, bueno, e simplemente dicir, e se me permite, porque por alusións de que se eu denunciei ou se denunciar, eu denunciei o que teño que denunciar cando vexo un delito, é dicir, eu non son cómplice de tapar absolutamente nada, como parece que por alguén se quere transmitir. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Don Ramón. Non terxiverse que eu non insinuei absolutamente nada. Dixen, hasta hoxe nos medios de comunicación, que o problema non é só de mocións e de leis que están aí, O problema é que o caso está hoxe na palestra. Moitas mulleres do Partido Socialista, que vostede non nomea, se é do PSOE ou do Bloque ou do noso, ou de quen sea, durante anos non denunciaron as prácticas dun señor, cando ese partido foi o abandeirado en aplicar políticas e legislar polos todos estes dereitos que hoxe temos e somos un dos países, ou se non é o máis avanzado do mundo, nesto, que o Partido Popular facía manifestacións en contra. Pero despois, cando chegou ao goberno con maiorías absolutas, non derogou ningunha lei. Me entende? Eu quero deixar esa reflexión encima da mesa, que non só é a legislación, é tamén o que todos calamos moitas veces e non se denuncia. Me entende? E a prova está hoxe aí na palestra nos medios de comunicación de toda España. Moitas gracias. Don Daniel. Don Roberto, por favor. Ten 3 minutos tamén. Sí, moitas gracias.
Nada, recordar que nos centros de información á muller tamén se ofrece asesoramento ás persoas LGTBI e que agora ampliarán a súa oferta con 4 recursos móviles máis que estarán situados nos concellos rurais e en campus universitarios. E di o señor Sarín que a Xunta de Galicia pon freo. Fai 2 plenos, se non lembro mal, a Xunta de Galicia, eu mencionei que o dato destinou 940.000 euros aos 17 CIMs de Galicia. Eu creo que é un apoio bastante importante. No punto 3 tamén menciona que o señor Padrón tamén llo preguntou en comisións. O Concello de Barbadás dirixirase á Xunta de Galicia e ao Goberno do Estado para reclamar a ampliación de dereitos, claro, pero non matiza, entendo que é unha moción tipo, pero non matiza que tipo de dereitos. Entonces, pois realmente nós, non tendo claro os puntos, pois non sabemos, en este caso, que teríamos que votar, vámonos a abster. Gracias. Grazas, don Roberto. Ten a palabra don Elizabeth. Grazas, alcalde. En Barbadás contamos con un centro de información á muller que dentro das súas competencias tamén está a atención ás persoas LGTBI. E dende a Consellería de Igualdade desenvolvemos campañas de sensibilización e formación. Tamén colaboramos con diversas entidades que atenden especificamente a persoas do colectivo. O compromiso deste goberno, dende a súa chegada, é claro e firme. Cada 28 de xuño, dende que gobernamos, colocamos a bandeira do orgullo na fachada do Concello e na estatua da familia, amosando así o noso apoio ás persoas LGTBI e o noso rexeitamento a calquera tipo de violencia. Pero imos máis alá. Queremos mellorar protocolos de atención, reforzar a formación dos profesorado, da policía local e do persoal municipal e crear espacios seguros no entorno rural, polo que a nosa proposta institucional pois sería a seguinte: reafirmar o compromiso contra a discriminación e os discursos de odio. Continuar coa exhibición da bandeira do orgullo como símbolo de apoio e visibilidade. Instar as administracións superiores, Xunta e Goberno do Estado a reforzar as medidas legais, educativas e de sensibilización. Reforzar a colaboración institucional para implementar protocolos de prevención e resposta ante delitos de odio, así como facilitar o coñecemento de recursos como o teléfono Arcoiris 028. Conclusión, dende o Goberno de Barbadás asumimos casi como propia esta moción. Non chega con conmemorar unha data concreta, nin con xestos simbólicos. Compre compromiso activo, porque traballar pola igualdade real e pola diversidade non é unha opción, é unha responsabilidade que define a nosa sociedade e a nosa institución. Grazas, remate. Moitas grazas. Don Serafín, ten un minuto. E nada, moi breve, porque, bueno, para referirme a unha cuestión que dixo o portavoz do Partido Popular respecto de que non entende que é unha moción tipo. Sí, é verdade que é unha moción tipo, non a redactou o Grupo Municipal do BNG de Barbadás, lógicamente, vale? Pero unha moción que nos refrendamos desde a nosa agrupación local. E o acordo 3 iría nese sentido, a ampliación de ser dereitos, pois sería un pouco que este portavoz veu a dicir no seu momento, non? Que esa legislación que está en vigor, esa lei 2 do 2014 da igualdade e de trato e a non discriminación das persoas LGTB, que se desenvolva, pois iría nese sentido. A constitución dunha lei galega para os dereitos das persoas trans, pois iría nese sentido, o acordo 3, non se especifica, pero iría nese sentido. E, bueno, nada máis ao respecto. Vale, grazas. Moitas grazas a vostede. Vou empezar por don Ramón. Falou ben, como criterio, no sentido de decir que se detectaron no meu partido casos de machismo e outras cuestións. Pero a diferencia entre o Partido Socialista e outro partido é que temos ben claro, o exemplo último é que cando no Partido Socialista ocorren estas cousas, tomanse decisións. Temos un caso ben próximo, de hai menos un mes, no que só se destituiu ou dimitiu unha persoa de alto cargo despois de que a denuncia saíra á luz, pero denuncia, non suposicións. Hai que, evidentemente, respectar o principio de presunción de inocencia, pero neste caso veio unha denuncia e tardáronse 3 meses en tomar medidas. Pero, bueno, agora pregunto ya a don Roberto e ao Partido Popular. Vostede, en nome de que Partido Popular fala? Primeiro, quedan en evidencia coa moción, ou co voto desta moción, coa súa abstención, pero pregunto, falamos en nome do Partido Popular de Barbadás?
do de Galicia, do de Murcia, do de Valencia ou do de Madrid, no que se recortan sistemáticamente dereitos da comunidade LGTBI, no que ademais se contempla a posibilidade de terapias de conversión. Sabe vostede o que son as terapias de conversión? Ainda outro día houve unha pequena houve unha película o sábado, concretamente na primeira, que se chamaba Vina, titulaba Te amo locamente ou Te quiero locamente. Pois a película comeza cunha terapia de conversión no ano 77 ou 78, creo lembrar, na que o afectado era sometido a electrochoques en función da resposta que emitía a diversos estímulos visuais. Pois iso é o que se promove desde o Partido Popular de Madrid. Si, a terapia de conversión está sendo recoñecida polo Partido Popular da señora Ayuso en Madrid. E iso sí que atenta contra os dereitos humanos. Está sendo recoñecida, se non infórmanse. Mire, pero digo máis. Vostede diríxase á páxina web do Partido Popular Español e verá que non aparece nos seus anuncios para nada a palabra LGTBI, para nada. Non aparece. Aparecen os cores da bandeira arcoíris difusos, aí entremezclados, tal. Non sei se vostede o viu ou non o viu. Eu sí. E di o eslogan. Hai outro máis que non recordo e non quería miralo agora aquí. Di, quiere a quen quieras, España te quiere. Eso é un eslogan absolutamente político e terxiversador e manipulador, porque non fai referencia en ningún momento ás persoas LGTBI. En ningún momento. Permítame que yo diga. Lembraba este eslogan. Quieras a quien quieras, España te quiere. Moi bonito, a verdade. É moi impactante. Pero non se refire para nada á comunidade LGTBI. Para nada. E os cores están absolutamente difusos. E ademais utilizan un eslogan que imita un eslogan da alcaldesa Carmena en Madrid, no seu tempo, que xa pasou, pero era moi similar. Madrid te quiere, dicía algo así. Quieras a quen quieras, Madrid te quiere. Pois vostede copiar unha dela. Vostedes, falo de vostedes, Partido Popular, non falo de vostede. Eu falo de vostedes, Partido Popular. Estou facendo un análise sobre a súa actuación. A actuación do Partido Popular. Non dubido da actuación e dos criterios políticos do Partido Popular de Barbadás. Para nada, líbreme Deus. Pero sí que dubido da súa actitude como partido a nivel estatal. E digo máis, lembrolles que o Partido Popular recurriu á lei do matrimonio igualitario no Tribunal Constitucional. E unha vez que digamos que se foi normalizada o matrimonio igualitario, vostedes seguiron R co recurso no Tribunal Constitucional, habéndose casado persoeiros políticos do seu partido, e seguiron coa lei, ou co recurso, perdón. Non se retirou hasta que se resolveu ese recurso, rexeitándolo. Entón, dígame a coherencia. Eu non falo, insisto, de ningún de bolos 5, e incluso dos 6. Pero coherencia, por favor, coherencia. Quieras a quen quieras, España te quiere, a min chegou má alma, de verdad, casi me boto a chorar. De verdad, casi me boto a chorar. Así, votos a favor da proposta do Bloque Nacionalista Galego. A favor. En contra, abstencións. Pasamos ao seguinte punto, que é o expediente 5436, moción do BNG para mellorar o transporte público co Hospital de Piñor. Ten a palabra don Serafín Núñez, por favor. Para o tempo outra vez, Acabo de paralo, que quede constancia. Disculpen, decir que o Hospital de Peñor, situado na estrada que lle dá nome, é un dos centros sanitarios públicos asociados ao funcionamento do CHUO, como son as propias instalacións do CHUO, como son pois, o PAC do Concello de Ourense, etc. Non? Vale. Esta situación supón para moitos e moitas doentes, acompañantes ou profesionais que o desprazamento sexa por veces complexo a este hospital de Piñor. A dispersión dos recursos hai que engadir unha deficiente rede de transporte público.
Dunha banda, o CHU exerce como hospital de referencia xa non só para a comarca de Ourense, senón para o conxunto das comarcas ourensáns, toda vez que hai servizos ou especialidades que os hospitais de Verín ou Valdeorras non teñen ou determinadas intervencións, probas ou tratamentos que deben ser realizados nas propias instalacións do CHUE. E agardamos que efectivamente non acaben derivando todo para Vigo como pode presumirse que sea a súa atención e ao final as comarcas de Ourense pois queden aí inmersas na néboa e desaparezan para sempre da vida deste país, non? Decir que no sentido que vimos de decir, a rede de transporte das distintas cabeceiras da comarca e vilas, a cidade é deficitaria. O feito de non contarmos cunha rede cunha área creada, unha área metropolitana de transporte, co seu transporte metropolitano real e operativo na nosa comarca, por responsabilidades da Xunta de Galiza, engade a complexidade aos desplazamentos desde a cidade, máis aínda aquelas persoas que teñen que vir desde outras comarcas. Bueno, ao final, parece que todo aquilo que se creara na propia Diputación, desa creación dese transporte, acabou quedando nunha introducción de líneas, nunhas teóricas melloras que realmente non acaban concretándose no que realmente necesitamos, que é esa creación, que a Xunta cree esa propia área metropolitana e concrete ese transporte metropolitano en todos esos concellos da comarca natural de Ourense, non? O derrube do materno terceiro nun ano fai que se teñan que reorganizar distintos servizos, algúns tamén para os que se acaban derivando ao Hospital de Piñor, xa que tiña un servizo moi deficitario de conexión de transporte público. Hai xa varias semanas a Plataforma pola Defensa e a Mellora da Sanidade de Ourense enviou escritos, constanos, a este Concello, ao Concello de Ourense, a Xunta de Galiza, a Consellería de Sanidade, para que se reforcen e reorganicen os servizos e non se penaliza a ciudadanía por estas circunstancias. Polo que compre reforzar e reorganizar os servizos, lastrados pola carencia dun verdadeiro plan de transporte metropolitano, como acabo de decir, para que xunto coas empresas afectadas se tente dar saída ao problema, pois a sanidade pública ten que ser accesible e para iso as e os doentes teñen que dar chegado aos centros de servizo. Neste mesmo sentido, tamén desde as compañeiras do Grupo Parlamentar do BNG, pois se levaron distintas iniciativas ao Parlamento Galego que van no sentido das propostas que facía a Plataforma de Defensa e Mellora da Sanidade Pública de Ourense e que se recollen de alguna maneira tamén nesta moción. Remato na segunda intervención. Gracias. Quédalle tempo. Quédame tempo. Sí, quédalle un minuto. Bueno, máis, sí. Quédame máis. Un minuto. Quédame un minuto. Bueno, pois vou proceder á lectura dos acordos porque, digamos, a estructura da moción está, digamos, defendida ca lectura que acabo de facer a miña defensa e entón, pois, os acordos van un pouco neste sentido. O Concello de Barbadás promoverá a constitución dunha mesa de traballo urxente que reúna as distintas administracións implicadas, incluindo os concellos de Barbadás e Ourense, as consellerías competentes da Xunta e as empresas de transporte afectadas, co obxectivo de reorganizar e reforzar o servizo de transporte público por estrada ata o Hospital de Piñor, garantindo así a accesibilidade da ciudadanía aos servizos sanitarios ali prestados. E o acordo 2 di, o Concello de Barbadás solicitará a Xunta de Galicia que as actuacións derivadas desta reorganización e reforzo de transporte público sexan financiadas con cargo aos orzamentos autonómicos, dada a súa competencia en materia de sanidade e transporte público interurbano. Grazas. Ahora sí que lleva o tempo xusto, ben medido. Grazas a vostede. Ten a palabra don Ramón Padrón. Bueno, moitas gracias. Menos mal que quedaba un minuto e xa leu vostede os acordos porque eu iba a ler vostede. Vou ir cortiño e ao pé. Vostede sabe como a min, e testemunha, eu vou para 50 anos, levamos 30 e pico anos co transporte metropolitano. Nada de nada. Vostedes estuveron gobernando aquí, intentaron, foron por as aldeas, presentando non sei que, non conseguiron absolutamente nada. Nós trexemos aquí 4 ou 5 mocións reclamando isto, que xa, vamos, xa
isto de outras mesas de traballo, pero cantas mesas de traballo queren se está todo xa posto encima da mesa e máis que posto. Aquí vamos á realidade. E a realidade é que o Hospital de Piñor ten que ter un servicio de autobús que é o que sube a Finca Fierro e que suba hasta o Hospital de Piñor. Punto. Porque é un hospital público da Xunta de Galicia. Entón, teñase que poñer a Xunta de acordo co Concello de Ourense ou quen lle dé a gana. Pero ese autobús que sube hasta Finca Fierro tiña que subir cas mesmas frecuencias de luns a venres e fin de semana e festivos ata o Hospital de Piñor. Punto. Esa é a única realidade e o que ten que poñerse en práctica. En segundo lugar, a Xunta de Galicia ten que poñer dunha vez por todas o transporte metropolitano en funcionamento, porque nos viñeron premoter aquí 50 veces. Incluso houve un pleno extraordinario que nos exixiu aquí a Xunta de Galicia que tuvemos que vir a votar aquí para aprobar aquelo, porque nos lo viñan anunciando xa 3 meses antes das eleccións a Xunta de Galicia daquelas. Entón deixémonos de tonterías. Vale, e destas mocións. Isto xa está obsoleto. Iso é o que ten que funcionar. E hai outra cousa. Nin poñen o transporte metropolitano, nin fan eso para o Hospital de Piñor, que é o hospital, non é o Hospital de Piñor, é un hospital público da Xunta de Galicia, da rede do Sergas. Este en Piñor, en Sobrado, en Santa Uxía ou en Lameiras. Ten que ter un servicio de autobús como chega a Finca Fierro ou a Palmés. Esa é a realidade. En segundo lugar, hai que deixar posto aquí encima da mesa que Piñor, Parada, Finca Fierro e Santa Uxía están discriminados neste concello totalmente por a mobilidade pública en autobús. Porque unha persoa, primeiro, Santa Uxía xa nin de broma, vamos, chega máis pronto a pé ao Couto que ven aquí a Valenzá. Non teñen que vir aquí ao medio. Pero de Piñor, de Parada e da Finca Fierro, se collen o autobús que existe hoxe, que é unha trangallada, ou as frecuencias que ten incluso non cumpre os horarios, vostede non sabe que ten que ir hasta Marcelo Macías e ali baixarse a coller o autobús que vai a Valenzá para chegar ao centro de saúde. A vostedes parecelle normal. Entonces, no segundo punto, propoñereille unha emendas de sustitución. Moitas gracias. Moitas gracias, don Ramón. Non lle queda tempo, don Daniel. Corresponde un turno de intervención ao voceiro do Partido Popular, perdón. Vostede. Sí, moi boas, toca a mí. Bueno, pois, antes falouse tamén de reforzar a ambulancia. Bueno, en Piñón tamén hai unha ambulancia 24 horas, o helicóptero 061, é dentro do Concello. Está ali, pendiente. Sí, sí. 24 horas non, de noite non, a verdade que non. O 11 de abril de 2025 houve unha reunión co Plan de Transporte Metropolitano que prevé que o bus urbano alcance outros concellos, é dicir, aí estaban 15 concellos membros, todos menos o de Barbadás, que non se presentou ninguén. Ali estudiouse unha primeira fase rápida para que o bus da capital fagan insercións en concellos limítrofes hasta 3 kilómetros, sempre cando saia concurso a licitación do Concello de Ourense. Bueno, pois parece ser que sin o Concello de Ourense a verdade que non se pode facer nada, porque aquí interesa eso, ter a interconexión entre autobuses, poderse baixar nun, subir noutro e moverse un pouco. É dicir que así xa se podría ter un viaxe con un só billete, facendo os transbordos necesarios. Conxuntamente coa Xunta de Galicia xa tamén se está a traballar nas frecuencias nos novos horarios, ratificando as paradas ou ampliándoas para valorar o custe e lograr negociarlo cas empresas existentes. Dado que o presidente da Diputación, aparte, é dicir que tamén estaba nesa mesa, públicamente pon a disposición desta comisión todos os medios técnicos e o compromiso económico para que o proxecto se faga realidade. Eso en anterior xa é, non sei, non? Antes, vende aquí o acordo número 1, nós temos que votar en contra porque xa está ahora mismo levándose a cabo. Pero, mentre o Concello de Ourense non quite a concurso, pois vai ser un pouco lenta a cousa, casi seguro.
Aparte que, bueno, que só fai fincapé realmente no hospital, e realmente o hospital a día de hoxe ten un montón de liñas, concretamente pasan 15 buses a uns horarios que están determinados na página web, e de Ourense salen 13. Podo asegurar que vivo ali perto, que a maioría dos viaxes veñen vacíos. Ao mellor igual habría que adecuar mellor os horarios, pode ser, pero bueno, que buses hai, é dicir, que non hai, pois non era verdade. De todos modos, non solamente sería pedir po Hospital de Piñor, que está moi ben, pero tamén por resto, efectivamente, pois como dice o señor Padrón, por resto da parroquia. De Piñor, Parada, bueno, Santa Uxía. Ten que rematar, don Ramón. Sigo despois na seguinte intervención. Moitas grazas. Ten a palabra dona Victoria Morenza. Moitas grazas. Bueno, nós desde o Goberno Municipal non só pedimos para Piñor, para a parroquia de Piñor, si que non que pedimos para Sobrado, Loiro, Ventraces, Barbadás. Son plantexamentos que están en riba da mesa, plantexados precisamente incluso por as propias asociacións de veciños nalgúns povos, como pode ser a capitalidade do municipio, xa así non o fixeron chegar. E os propios veciños e veciñas de Sobrado, fundamentalmente, fixéronos chegar a necesidade de maiores frecuencias. Todas estas necesidades xa as fixemos chegar na mesa do transporte metropolitano que hai na Deputación. O que non entendemos é, porque supoño que Xosé Carlos Valcárcel estará de acordo comigo, é porque Luís Menor pretende pivotar a implantación do transporte metropolitano cando en realidad é a Xunta a competente para levar a cabo estes cambios e esta implantación, e tampouco entendemos porque nesas reunións do transporte metropolitano os representantes da Xunta non din ni mu. Non acabamos de entender, seguramente que ao mellor vostedes que están no Partido Popular, que militan no Partido Popular e que teñen reunións varias sobre estes asuntos, saberán se isto se trata dunha estrategia electoral, porque non se entende. O caso é que non avanzamos, nós xa fixemos propostas, creo que xa as fixemos chegar a todos os grupos da oposición, propostas formais sobre esta necesidade de frecuencias nas diferentes parroquias de todo o Concello, fixemos chegar a necesidade de estender a línea, incluso o alcalde de Ourense, creo lembrar, Xosé Carlos me corrixirá, estaba de acordo estender a línea, tal como dice Ramón Padrón, desde Finca Fierro ata o Hospital de Piñor, parecía que estaba de acordo, pero logo, ao licitar as liñas de transporte, parece que a quere cortar en Ourense, xa non viría nin a Finca Fierro. Todo eso, como está en entredito, porque a licitación en principio non se vai levar a cabo ata marzo de 2026, estamos todos atados de mans e pernas e sobre todo de medios de transporte públicos para acadar un acordo unánime de toda a comarca de Ourense. Non damos avanzado. Habíanse pedido tamén máis frecuencias e agora sobre este tema que plantexa o BNG sobre o Hospital de Piñor, evidentemente nos sentaríamos nunha mesa de estudo sobre este asunto, pero claro, o Concello de Barbadás pouco pinta nunha mesa de estudio dunha cuestión que afecta exclusivamente á concesionaria do Servicio de Transporte e á Xunta de Galicia. Pero bueno, nós por estar nunha mesa de estudo e de apoio á veciñanza e a todos os veciños da provincia que veñen ao Hospital de Piñor, non só os veciños da nosa parroquia, evidentemente somos representantes políticos e estamos para favorecer o interés xeral. Entón, isto é casi como un culebrón, a ver como termina. Moitas grazas. Grazas a vostede. Ten a palabra don Serafín Núñez, por favor. Sí. Nada, moi breve. Bueno, por ir un pouco respondendo aos distintos portavoces municipais que interviron na moción. Bueno, dice o portavoz do Partido Galego que non son divemos polas parroquias e que eso cando estivemos no goberno non valeu para nada. É dicir, mire, o Bloque estivo nas parroquias porque o Bloque tiña esa responsabilidade de mobilidade, e cando se liu o plan de transporte da Xunta, entendía que había cuestións que non se cumprían e que non eran axustadas. É dicir, non recordo exactamente, pero se un bus vai á parroquia de Sobrado ou de Piñor ás 3 da tarde non volve ás tarde da noite, pois, lógicamente, aí hai unha franja horaria que non ten sentido. Entón, aí o BNG e este goberno en aquel momento fixeron unha serie de alegacións a ese plan da Xunta de Galicia. É dicir, non é que
que Piñor e Parada está discriminada correctamente e seguramente que Sobradí e Ventrazas, como dice a portavoz do goberno, pois tamén está nesa mesma medida, porque seguramente que hai franxas horarias donde non se chega e que non se dá un servicio á propia poboación. Vostede digo o que queira. E o BNG sí que fixo esas alegacións que puxo por riba da mesa a veciñanza, non as inventou el bloque. Portavoz da veciñanza. Bueno, fala de que esa moción está soleta. Está soleta o qué? É dicir, cae o teito do materno nun ano durante 3 veces, reubícanse os servizos e reubícanse os servizos no Hospital do Piñor e pídese a creación dunha mesa de traballo urxente para regular este tipo de cuestións e que se cree o transporte preciso público para chegar ao Hospital de Piñor e a mesa está soleta. E a moción está soleta. Soleta de qué? Non, é verdade que, mire, disculpe, pero non chego a entendelo. O que di o portavoz do Partido Popular, que di que se o acordo primeiro xa se está facendo. O que se está facendo? Constituíuse esa mesa de traballo. Concello de Ourense, Barbadás, Xunta e Empresa de Transporte. Constituíuse eso. A mí non me consta. Cando se constituía eso, quitou o acordo. Mentres tanto o Bloque pide isto. Porque creo que queremos que é unha necesidade imperiosa para modificar esa situación anómala. Que o que se creou foi, sí, saiu en prensa, vostede tamén o falaron na comisión informativa, un bus ás 7:45, vale, perfecto. Eso non se reflicte aí tal, pero esa non é a solución, Ramón. Bueno, perfecto, non 25 ou 45, a hora que sexa, pero eso non é a solución. A solución será sentarse, falar que tipo de necesidades hai, que os usuarios, os profesionais e tal, e saber que necesidades teñen de transporte e acometela nese sentido, non? E despois, pois xa remato, porque, bueno, sí, o que di que a señora tenente alcaldesa di que se axunta nas reunións da Diputación para a creación do transporte, que claro, é que xa partimos mal. É dicir, a competencia da Xunta, quen ten que crear a área de transporte metropolitano é a Xunta de Galiza, quen ten que concretar o transporte metropolitano nesta comarca é a Xunta de Galiza, non é a Diputación. O señor Menor aí pinta lo que pinta. E despois, bueno, tendo un concello como Ourense cunha concesión caducada hai 4 ou 5 anos, pois tamén é normal que efectivamente é unha traba máis para pôr en marcha este tipo de cuestións. En todo caso, nin a Xunta, nin os concellos importantes, a veces o de Ourense, están por isto, por a concreción destas cuestións. Gracias. Gracias a vostede. Correspondelle a intervención o no, a don Daniel Rey. Sí, pero empezo eu... Sí. O grupo mixto, eso, grupo mixto. Que moitas veces personalizamos somos grupo mixto. Vou por o contador outra vez a cero. Non, digo porque estábamos falando Ramón e eu, que nos podemos repartir o noso tempo como... Sí, correcto, pero estou dicindo que vou por o contador a cero. Vale, perfecto. Nada, moi breve, Ramón, quedas tú con tempo. Pois foi meridianamente claro tanto a moción como a exposición do portavoz do BNG. A Diputación non pinta nada. Nada de nada. A Diputación o único que quere é protagonismo para o Partido Popular. Ni máis, ni menos. E a Xunta é a que ten competencia no transporte metropolitano e é a que ten que poñer todos os esforzos en riba da mesa. Nin Concello de Ourense, nin Diputación. Nin Concello de Bordás, nin nada. Nós facemos a petición. Pero é a Xunta de Galicia a que xa cagou, con perdón de expresión, no ano 2005, cando lle deu a concesión e se perdeu o Burdo 7. Pois, neste sentido, apoiamos a moción, pero tamén matizando que isto ten que ser un transporte metropolitano, non só o Hospital de Piñor. Moitas gracias. Señor Xarín, mesas xa houve un montón delas. Vostedes estuveron no goberno na Xunta de Galicia, non o fixeron. Estuveron no goberno deste Concello, non conseguiron absolutamente nada. A culpa de que en Barbadar non haxa un transporte metropolitano para todo o Concello, señor Ramón Llobes, é do seu partido no que vostede está, do Partido Popular, xunto co PP da cidade de Ourense. Nada máis. Esa é a realidade. Non hai máis. Non busquemos ahora máis trapallardas. Esa é a realidade. E aquí este señor veu aquí a aprobar a posta en marcha inmediata do transporte metropolitano con algúns dos seus compañeiros e foi todo un bulo. É dicir, vamos a ver, transporte metropolitano para todo o Concello. E o autobús urbano, como chega a Finca Fierro, que siga para diante ao Hospital de Piñor. É que non hai máis. Non fai falta máis mesas de estudo. Simplemente a voluntad política de facelo e acabou o carbón. E voulle a dicir, e non é porque sea Piñor, pero é a realidade.
No resto do Concello, unha persoa que quere ir a Valenzá ao centro de saúde ou ás dependencias municipais utiliza un autobús. De Piñor Parada, teñen que coller 2. Esa é a realidade. Nada máis. Me entende? Entonces, propóñolle unha emenda de sustitución aos seus 2 acordos. O primeiro é o Concello de Barbadás instará ou insta a Xunta de Galicia a posta en marcha do transporte metropolitano no Concello de Barbadás tan prometido polo goberno da Xunta e con todas as mesas de traballo que houbo e todos os estudos eses que houbo, que xa está máis que estudado. Non, eso é unha emenda de sustitución. Suprimen os 2 puntos. E o segundo punto é o Concello de Barbadás solicita a quen teña a competencia a que o autobús urbano da liña que vai a Finca Fierro chegue hasta o Hospital de Piñor, porque é un hospital público. Ese autobús non é para Piñor, é para o Hospital de Piñor, da rede sanitaria dos Sergas, que pagamos todos. Non é para Piñor, é para o Hospital dos Sergas. Ten que rematar, don Ramón. Moitas gracias. Gracias a vostede. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Bueno, pois xa nos responderá o voceiro do Bloque se está de acordo con esa emenda á totalidade. Bueno, e por outro lado, eu sigo insistindo, é dicir, se houve un lugar reservado pos concelleiros, bueno, po alcalde e pa concelleira de mobilidade nesa comisión de transportes metropolitano, non sei, non asistiron, e, bueno, había 15 concellos, era un poquinho grande o tema. Foi de abril. Realmente, xa tivemos un pleno no que estuve eu tamén, e realmente aí sí que, según todas as informacións que nos fixeron chegar, o tema de que agora mesmo, habendo todas as voluntades, que eu supoño que as habería sempre, pero se parece que hai algo máis, pero o problema, ao parecer, hoxe é o goberno de DO na cidade. Non sei, aquí temos o único concelleiro fora do Concello de Ourense, que o mellor igual nos pode axudar a que, de alguna maneira, pois ese concurso poda salir un pouquiño antes en Ourense, poda axudar a que se podan poñer esas trazadoras que son indispensables, troqueladoras ou como se chame, entonces, pois bueno, todo podrá correr e fluir de outra forma. Gastaron un montón de cartos en comprar autobuses novos, non sei. Bueno, facendo fincapé outra vez no horario, o mellor igual non son conscientes, pero hai 15 autobuses que pasan por Piñor. As 8:09, 8:05, 9:32, 9:45, 10:47, Bueno, e que salen de Ourense para ir a rehabilitación ou para ir ao posto de traballo ás 7:25, por exemplo, para ir ao posto de traballo, que entran ás 8, supoño, os cambios de turno. Vamos a ver, non será o millor do mundo, pero está atendido. É dicir, xa se había pedido incluso unha moción que pasara un cada hora do Bloque Nacionalista Galego na Diputación no ano 2017. Realmente salen máis de un cada hora de día, claro. Entonces, pois bueno, de momento estamos como estamos. Podíamos estar mellor, obviamente, co transporte metropolitano en marcha. E nada máis. Bueno, volvo a incidir en que este goberno xa presentou varias propostas á Xunta de Galicia que, bueno, en principio quedaron aí no abismo, porque a Diputación non é competente, e a Xunta parece facer oídos sordos, entonces estamos á espera. En todo caso, sobre este asunto que plantexa o BNG, estando nós de acordo en que sí que habería que aumentar as frecuencias se houber esa demanda, polo que nos comentan non existen queixas. No Concello de Barbadás, que recibimos queixas a veces múltiples sobre diferentes temas, incluso non sendo da nosa competencia, tampouco recibimos queixas sobre esta situación. Eso non quere dicir que non teñan razón vostedes nos seus plantexamentos. Tamén seguimos á espera de que Mobilidade nos responda a cuestións planteadas por Ramón Padrón desde o Partido Galego de por que non se recupera esa parada oficiosa no que era antigua, no que é a panadería Sabucedo, e a raíz de que se instalou aí unha gasoliñeira, pois consideran en Ourense que aí non se pode parar, que non é seguro. Entonces o que nos di na Xunta de Galicia que ao ser competencia de Ourense
Ourense non poden intervir nesa parada e non poden favorecer a mobilidade das persoas que van a facer trámites a Valenzá e queren desplazarse á parroquia de Piñor. E despois tamén se lle volveu a plantexar, estamos á espera de resposta, a cuestión de por que non se respeta a parada oficiosa da pista de San Bieito, tendo en conta que hai persoas maiores que acuden a Ourense ou a outros lugares e que despois teñen que vir desde a anterior parada que é no barrio do Piñeiro. O que se nos dice é que a situación do transporte variou, agora están geolocalizadas as paradas e entonces non se lles permite a Xunta de Galicia mediante unha aplicación que ten implantada, non se permite aos autobuses, aos condutores parar nas paradas oficiosas, só se pode parar nas paradas oficiais. Todas estas cuestións xa lle foron plantexadas a mobilidade, lembren que nun pleno do que falamos neste tema xa me habían dito ao goberno municipal que iban respostar no mes de xuño, o mes de xuño pasou e seguimos sin resposta, aínda que non perdemos a esperanza. E, bueno, respecto ao apoio a esta iniciativa, por suposto, que contan co apoio do goberno municipal, tendo en conta que o Concello de Barbadás é o único de toda a provincia que gasta máis de 100.000 euros en bonificacións ao transporte. O sea, o Concello de Barbadás cree no transporte e, evidentemente, calquera mellora é ben recibida e, por suposto, apoiada. Moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra don Serafín Núñez. Ahora queda un minuto. Breve. Bueno, dice o portavoz do Partido Galego de que estuvemos no goberno do Concello e no da Xunta e que non fixemos nada. Expliquei o que fixemos no goberno do Concello. Tiñamos competencias en mobilidade e en participación cidadá e transmitimos todo tipo de emendas e alegacións ao plan de transporte da Xunta para melloralo. E con respecto ao goberno da Xunta, eu creo que nese goberno bipartito 2005-2009 a área de mobilidade de xestión do transporte non era do BNG, ou sí? Creo que non. Creo que non era. Digo por si ten dúbidas, se non mire. Vale, entón non nos este achacando cousas que eran do PSOE que non eran nosas. E depois, con respecto ás emendas de sustitución que plantexa, mire, a primeira non lle podo aceptar. Non é que non este de acordo ca emenda en sí. Vostede traiga unha moción donde diga ese acordo que o Concello de Barbadás e esta Xunta posta en marcha no transporte metropolitano e o Bloque ten o voto a favor do Bloque. Pero non lle vou emendar algo sobre un acordo para a posta en marcha da creación dunha mesa de traballo que é para o que ven esta moción. Por lo tanto, esa non lla vou aceptar. E podría aceptarlle o acordo segundo desa emenda, que podría ser de engádega como un acordo terceiro da nosa moción, onde fala de que se o bus de Fincafierro chega ao hospital. Podría aceptarlle eso, como un acordo terceiro, se quere. Se non, traiga vostede unha moción e terá o Bloque de mago. Grazas. Acepta, o sea que propón, perdón, para o tempo, pois xa se excedeu, pero estaban no debate da aceptación da emenda ou non. Entón, vostede que lle propón agora? Un terceiro punto, non unha emenda de sustitución? É que... O autobús urbano, venga solicitando o autobús urbano para non Fincafierro que continúe hasta o hospital. Un acordo terceiro. Un punto terceiro. Non sustituindo nada. Se quere sustituir algo, que traiga unha moción. Non, iso teñen que estar de acordo vostedes. Por eso. O Bloque non vai quitar nada, como moito, de engádega de acordo terceiro, se quere. Exactamente. O primeiro punto que é a porta en marcha do transporte metropolitano, que vamos a aquí un montón de anos, pues mira, encaixa nos dous puntos que vostede fala das mesas de traballo, que se acepta entón eso, como en Topeiro e Xunta, aceptamos e votaremos a favor. Se metemos un terceiro punto. E é que ampliación de Fincafierro hasta Piñor, hasta o hospital. Aceptado, sí. Vale. E agora vou intervir, vou primeiro facer unha reflexión para todos e dicir que isto tamén é un debate fora do que di o regulamento orgánico municipal. Pero, bueno, falaba do goberno de coalición. O goberno de coalición da Xunta, no seu momento o Bloque Partido Socialista, puxo en marcha diversos transportes metropolitanos en Galicia. Non pudo por o transporte metropolitano en Ourense, non por culpa dese goberno, no que a área de transportes correspondía ao Partido Socialista. Non foi culpa do goberno do PSOE ou do concelleiro do ámbito en cuestión, senón que vostede sabe como a min cales foron as circunstancias. O Concello de Ourense sempre estivo renuente, ímolo decir así, ou reacio a implantar o transporte metropolitano. Sempre. PP e PSOE, así o digo. O meu partido, o Partido Socialista, pero tamén ten a súa responsabilidade aí.
Digo que suscribo tamén o que di don Ramón. Aquí a Deputación a verdade é que non pinta nada. A verdade é que non pinta nada. O vostede non pinta nada. Nada de nada. Hoxe a mañá tivemos aínda unha conversa coa delegada de Presidencia que leva tamén o tema de mobilidade, da que Victoria xa diu unhas pinceladas bastante extensas sobre a información que se nos facilitou. Falamos do tema de Piñor, da parada do Saucedo, falamos de outras cuestións, non sei se era que quere ou hai algo máis que ampliar, porque iba tamén a outros menesteres, íbamos conducindo, e falouse deso, que o transporte metropolitano non é unha competencia realmente da Deputación. A única, o que se dixo ademais nesa conversa, recordo perfectamente, esa frase foi que mentras Ourense non puxera en marcha a extensión de líneas a través do acordo do 2000, que será no 2026, non se pode facer nada. A resposta foi miña, e dixenlle claramente, pero nós o que queremos non é que se amplíen as liñas exclusivamente, sino que se poña en marcha un transporte metropolitano tal como existe en Coruña, Santiago, Ferrol e Lugo, por un exemplo. Eso non é viable por parte da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia agora non o ve. E é certo que di don Serafín tamén, cando é don Ramón. Aquí houve un momento, que foi a principio da legislatura de hai 10 anos agora, que sí que a Xunta plantexou un transporte metropolitano acaído similar, semellante a de outras capitales de provincia, de outras vilas grandes, como as que mencionei antes. Votamos, e iso quedou en auga de borrallas, absolutamente en auga de borrallas. E nós seguimos loitando por eso. De feito, a prova está en que hoxe se falou coa delegada en cuestión. Falaba tamén vostede das trocaladoras e similar. Mire, o Concello de Barbadás non lle vai reclamar a Ourense cousas de índole interna. Quenes somos nós para decirlle a Ourense o que debe facer no seu ámbito gubernativo interno. Nós podemos negociar con Ourense, como estamos negociando a través da Deputación, que, volvo a insistir, non é o lugar máis acaído, pero non podemos incidir no Concello de Ourense que faga un pliego dun xeito, doutro, ou dunhas características ou doutra. É unha insensatez. Nós, nos ámbitos nos que estamos, que falamos co Concello de Ourense, sí que fixemos propostas. E se non acudimos a unha reunión, e vou ser claro, é porque houve un erro de comunicación. Punto. As outras temos acudido. Sempre. E seguiremos acudindo. Pero houve un erro de comunicación, non se notificou correctamente, non digo que fora culpa da Deputación tampouco, aquí cada un tamén ten que asumir os seus erros e asúmense. Pero estivemos presente, pero o que é certo é que, primeiro, non é un ámbito competencial da Deputación, e segundo, para Barbadás, realmente, nós casi consideramos que é inútil. Hai certas melloras, que é a posible extensión de liñas, unha que pretende chegar ao mellor hasta Santa Uxía, pretende, pero vai ser moi difícil, a outra que é a ampliación ata Piñor, pero a partir de aí pouca máis cousas hai, pouco máis é o que se propón na Deputación, e iso non é o que queremos. Iso non é o que queremos en Barbadás. E así se lle dixo meridianamente clara a delegada da Xunta de Galicia hoxe. Outra cousa é que nós igual nos atemos aos autobuses, que nos amarremos aos autobuses para reivindicar un transporte metropolitano apropiado, pero non porque sufriremos lesións corporais nós tamén. É así. Non teño máis. Votos a favor da moción do Bloque Nacionalista. Abstencións? En contra? Ben, pois pasamos á parte de actividade de control. Bueno, non sei. A moción aprobouse, co voto en contra do Partido Popular e co punto 3 da súa modificación. Ben, a actividade de control téñena, pero sí que vamos a dar conta de certas cuestións. Hoxe, a Teniente Alcalde máis eu estivemos reunidos co señor Presidente da Xunta de Galicia en Santiago e tratamos diversos asuntos que paso a enumerar na medida do que poda enumerar. Ampliación do Polideportivo Municipal. O señor Presidente da Xunta de Galicia e máis este goberno, representados por dona Victoria e por min, chegamos á conclusión de que sí que é un proxecto estratégico para o noso concello. Entón estamos de acordo en traballar nesa liña.
Segunda cuestión que se tratou foi liberar terreo para un polígono comercial. Ben, aquí nós teñamos un escrito do Instituto Galego de Vivenda e Solo, indicándonos que xa non era competencia dele, sino que era da Dirección Xeral de Estrategia Industrial e Solo Empresarial da Consellería de Economía e Industria. Ben, recibiremos en breve un escrito no sentido de que sí que podremos traballar sobre ese solo para levar a cabo o proxecto que pretende realizar o Concello. Falouse tamén dun futuro edificio multiusos que tamén o ve con bons ollos e que temos que traballar nel cando teñamos algo máis concreto para se lle chegar. Actos e actividades vencelladas ao centenario da escritora Carmen Martín Gaite, pois haberá unha subvención, unha chega por parte da Xunta de Galicia a través de dous ámbitos, unha é de cultura e outra é de turismo. Centro de día, o señor presidente trasladounos con un exemplo moi palmario que en Tabodela, que está a poucos kilómetros de aquí, hai 9 prazas vacantes. E que noutros recintos ou centros do entorno de Barbadás, léase Toén, léase Ourense, tamén hai prazas vacantes e que, polo tanto, non está no seu ámbito, na súa estrategia ou na súa finalidade traballar nun centro de día, sinalando, ademais, que a Xunta de Galicia prefire e ten nos seus obxectivos traballar no que son xeriátricos, así mismo. E falamos tamén do Instituto, para que, e deixóselle, isto vai dirixido basicamente ao Bloque Nacionalista Galego, e vou facer unha reflexión e unha ampliación da información sobre o tema. Que saiba que reunímonos hai, canto verá? Un ano, 9 meses, a directora territorial, 9 meses pode ser, 9 meses. Por aí, eso, é igual, o tempo é igual, pero foi ao redor de hai 10 meses, para plantexarlle a necesidade dun instituto en Barbadás. Isto xa o dixen no seu momento, necesítanse 10.000 metros cuadrados para a creación dun instituto en Barbadás. Non os hai disponibles agora mesmo. Dito eso, trasladouse de novo a necesidade da creación e implementación dun instituto en Barbadás ao señor presidente da Xunta de Galicia hoxe. E aquí vou falar moi clariño. O señor presidente da Xunta de Galicia dixo que o Concello de Barbadás nunca, en ningún momento, puxo a disposición da Xunta de Galicia os terreos. É dicir, toda esa información que sae na prensa, que apareceu no seu momento hai 15 anos, falando dunha primeira pedra que veo aquí o señor conselleiro Jesús Vázquez e similares, non foi verdad. Foi un paripé absoluto. E agora mesmo, a Xunta de Galicia, a medio plazo, non contempla a creación dun instituto precisamente por esa carencia de chan. O que se nos mentiu aos veciños e veciñas de Barbadás, de forma sistemática. Remítome ás hemerotecas. Verán vostedes a colocación da primeira pedra, fotografías con o señor conselleiro Jesús Vázquez e similares. Esa é a situación. Agora a necesidade está cuberta co ferro Couselo. Dito eso, non se desbota a posibilidade de que a medio prazo se construa un instituto. Pero a ausencia por parte do Partido Popular, do goberno anterior do Partido Popular, de cesión, de posta a disposición da Xunta de Galicia cesión dun terreo, é a determinante de que non haxa instituto en Barbadás. Insisto, calquera veciño ou veciña pódese remitir ás hemerotecas e ver a información que figuraba aí. Creo que non hai máis. O multiuso xa dixen que no momento que se concrete o espacio para a súa ubicación, volveremos a falar da materia. Así. E, bueno, teño que recoñecer que fomos ben atendidos e ben recibidos. Eso é de agradecer. Xa o dixen tamén. Xa o dixen, o polígono comercial, industrial ou similar. Pois esas foron as materias que se trataron. Insisto, fomos ben recibidos. Neste caso, ademais, estaba acompañado polo xefe de gabinete e o xefe de gabinete estaba francamente ben documentado. Esperemos que
as conversas que se mantiveron, o que se falou, que o que se nos dixo que sí, que se concrete, que se esa realidade. Non sei se vostede quere falar un pouco máis do transporte metropolitano, do que se falou xa mañá con dona Beatriz, ou xa o explicou todo. Todo. Vale. Pois pasamos a rogos e preguntas. Don Ramón. Iba a hacer unha pregunta, preguntáronlle por o transporte metropolitano, supoño. Non, faláramos xa mañá ca delegada Pero territorial. ao presidente non. Díxonos claramente o que nos tiña que decir, estaba falado con ela, díxonos que non está previsto o transporte metropolitano nas características que están nas que se traballa ou que está implementado noutras localidades, non está previsto. Están esperando e incluso incidiu no que dixo dona Victoria, que estamos a expensas un pouco do que ocorre no ano 26 no Concello de Ourense. Sí, o sea que a Deputación entón tamén está a expensas deso. A ampliación de liñas, a creación de novas frecuencias, pouco hai que esperar nesto. O Ourense, evidentemente, defende o que defende no interés seu. Don Daniel, non sei se quere facer alguma pregunta. Sí, no, para que conste en acta, ainda que está xa en riba da mesa do goberno municipal, teño constancia, ou máis de un desa corporación temos constancia, de que hai un problema logístico con co transporte, pero transporte de paquetería, que hai unha confusión generalizada entre a Rúa Milladoiro de Fincafierro e a Rúa Milladoiro das Lamas. Entón, pois, bueno, aínda que xa estamos traballando neso, non sei se hai outras rúas ou algo así que teñan coñecemento. Bueno, que hai que a corporación ten que solucionar estas cuestións. Vale, gracias. Só por aclarar, hai outro problema que é moi difícil de resolver, que é que hai unha rúa de ensino en Barbadás co código 32002 e outra rúa de ensino en Ourense que ten o código postal 32002. Hai pouco remedio hai. Na Valenzá, concretamente. Pero non, o correcto é o 32002. Toda Valenzá é o 2. O 32... O correcto da Valenzá é o 32002. Sí. Pero bueno, non sei, don Serafín, algunha pregunta? Mañá porei na sede electrónica, o micrófono. 5 cuestións que mañá registrarei na sede electrónica, que iso non... A ver, si o que dicen da Rúa das Burgas, e por non empezar por aí, que non me viña ao caso, pero si, efectivamente, a diferencia é 32002, o código de Barbadás, que coincide tamén cunha parte da cidade, e o de Ourense, o da Rúa das Burgas, é 005, por lo tanto, cambia un número nun enderezo que pode ser Rúa das Burgas 3, 32002, Rúa das Burgas 3, 32005. Ourense, se non pomos Barbadás, é un número do código postal que fai que paquetería ou distinta correspondencia, tal. Entón, é unha cousa tamén a mirar, se o consideran. Vale. As cuestións que traigo serían as seguintes. Bueno, unha solicitude que vou registrar ou rogo vinculado a situación de precariedade dun poste de telefonía na Rúa Escaleiras, que xa o fixen vía telefónica, pero, bueno, quero deixalo tamén por escrito, porque, bueno, que é un poste que está caendo e que está ameazando pois as persoas e os bens e que, polo tanto, pois hai que evitar facer as xestións pertinentes para solventar esta problemática. Depois hai outra cuestión que me trasladan tamén, que é un rogo vinculado pois tamén ao cambio do rueiro en determinadas rúas, nomeadamente aquí na parroquia de Barbadás, que non hai información, que non se lle mandou información á veciñanza, entón que se transmite esa información co cambio do rueiro tamén á veciñanza para que teñan constancia e que se rotule o número e tamén a rúa, o número novo e a rúa se efectivizou ese cambio tamén, que se faga esa rotulación pertinente. Depois tamén teño unha solicitude de mellora do adecentamento das barandas de madeira do Santiño, da área recreativa do Santiño, que recentemente, pois alguén as destrozou e iso pode ocasionar que xente poda caer na escaleira e, bueno, e dá un mal exemplo tamén do que é unha zona pública que non está atendida.
Outra cuestión que imos tamén plantexar pois, é que xa o fixemos en varias ocasións, pero vamos a reiterar porque hai determinadas solicitudes a respecto á veciñanza do Concello, é unha limpeza das beirarrúas. Nomeadamente, vamos comezar pola Valenzá, pero isto podíase estender ao resto do Concello, evidentemente, pero dado pola cantidade de, digamos, de cadelos e de gatos que pode haber nas distintas tal e outro tipo de contingencias, pois fai que efectivamente pois, haxa que acometer pois, unha serie de limpezas a respecto das beirarrúas que eu creo que non están acaídas, e a cuestión de darse unha volta e velo, non? E despois, pois, a facer unha pregunta tamén no sentido de que nos están chegando queixas da veciñanza respecto de os horarios e determinados músicas ou, bueno, horarios de peche de cafetería. Eu sei que efectivamente no verán pois moitos dormimos cas ventanas abertas e que tal, pero hai determinados lugares onde parece que non se están respetando ou ben os horarios ou ben as digamos, contingencias dos potencias musicais ao respecto e que entón quixera coñecer se efectivamente pois, hai denuncias registradas na Policía Local a ese respecto. E son as cuestións que traemos. Vale, gracias. Grazas. Voulle contestar, se me permite. A última. Que a mí non me constan denuncias registradas na Policía Local, pero sí me constan queixas directas da veciñanza. E para iso voulle informar. Hai un local, concretamente no entorno da rúa do Paseo dos Amieiros, que sí que incumple os horarios. Este alcalde, personalmente, falou 3 veces xa ca Capitanía da Garda Civil para arbitrar sistemas de control e actuacións sobre ese recinto, non só sobre ese recinto, sino sobre outros máis. Dito eso, tamén se falou ca Policía Local e foi advertido ese local, personalmente, polo xefe da Policía Local. Respuesta del titular ou da persoa que estaba ali, tomamos nota. Bueno, pois, acto seguido, tan pronto tiven coñecemento da resposta do responsable dese local, chamei de novo a Capitanía, é dicir, ao capitán da Garda Civil, para indicarlle esa resposta. Hai 3 chamadas miñas en relación a esa materia. Polo tanto, actuarán, se non están actuando xa. Non están actuando só nese ámbito, nesa zona, sino tamén noutras zonas da Valenza. Incluso se habilitarán sistemas de traballo e operativos que non procede aquí contar, nin relatar, pero que todos nos podemos imaginar cales son. Dona Victoria, por favor. A ver, gustaríame contestar porque si tamén informo o resto de concelleiras e concelleiros sobre o tema do poste de Movistar que se achegaron numerosas queixas por numerosas vías. Desde o minuto casi cero comunicámoslo a Telefónica, que é a propietaria deste poste, e xa se abriu unha incidencia, xa veu o técnico miralo, e o técnico xa comunicou novamente a Telefónica e consideran que non está perigoso porque si caería na fachada da casa. Ese é o que me dicen oficialmente. Co cal, imagínense o nivel no que está ahora mismo Telefónica. Entón, claro, nós estamos facendo as xestións, estamos insistindo, porque evidentemente sí que hai un risco para condutores, para peóns, para vehículos, para propiedades para os propietarios das fachadas e das edificacións. Seguiremos insistindo, pero nós xo comunicamos en canto tivemos coñecemento. O cambio do rueiro, bueno, vou esperar a que o presente vostede por escrito para saber exactamente a que rúas se refire, porque se non me dice as rúas, son tantas rúas e a actualización do rueiro afectou a todo o Concello, necesito saber o número de rúas para informar ou para ver que problema pode haber aí. Respecto ás barandas do Santiño, evidentemente serán reparadas. A limpieza de beirarrúas, parece mentira que nos traiga esta iniciativa aquí cando levamos semanas facendo unha limpieza de beirarrúas exhaustiva que nunca que é histórica, a limpieza de beirarrúas que estamos facendo porque nunca se levara tan exhaustivamente. Entonces estáse facendo progresivamente, incluso en algún pobo se teñen feixo tamén limpezas puntuais. E despois sobre a queixa xa comentou o alcalde. Moitas grazas. Non indicar unha cuestión máis, incluso eu personalmente chamei a algún dos veciños que estaban afectados por estes ruidos. E máis digo, tamén está traballando a Garda Civil de Tráfico na materia, porque hai afectación do que é a vía pública a nivel seguridade viaria, que o saiba. E cando Victoria se refire á limpeza, falase de baldeos. De baldeos, por favor.
Por eso, que se está facendo unha campaña continuada en todas as ruas da Valenzá. De sensibilización e Vale, deso Estamos tamén, sí. Estamos traballando tamén, perdón, que se me esquecía, nunha campaña de concienciación e sensibilización para lembrarlle á veciñanza que ten animais que, segundo a modificación da ordenanza que creo que había proposto o propio BNG, teñen todas as persoas propietarias de animais que levar unha botella con auga, non solamente recoller os excrementos. Entón, estamos traballando nunha campaña a ver se cun defecto. Don Daniel quería respostar tamén algo. Sí, por matizar o tema dos ruidos, sí que hai 2 escritos dirixidos ao Concello nunha zona determinada, pero bueno, que con medicións e todo e que non hai ningún problema de acústica nin de horarios, vale? Pero sí que hai dúas Hai un local, no entorno concretamente Eu- no entorno da Rúa da Paz, hai dous veciños concretamente pois que fixeron chegarnos incluso con medicións particulares, pero non, o sea, todo está cumplido según Se normativa. nos indica a que se refire, podemos profundizar máis. Eu falaba dunha cafetería. O que fala don Daniel é dunha cafetería barra pastelería e que hai queixas por parte de dous ou dúas veciñas, ali non hai absolutamente ningunha anomalía. Ningunha. Non sei, polo tanto, a que se refire, pero si ahora queda informado das dúas. É así. O Partido Popular, Vale, mira, bueno, o primeiro era solicitar a revisión dunha vertedura de auga, xa leva tempo, creo que foi un traslado da Rata de Roma ali a Pipileira, pero nada, ahora que cando se corta a erva, pois que se ve, pois eso é un pouco alarmante, porque é unha auga oxidada e xa ten moito residuo alrededor. Xusto enfrente da panadería, na baixada hacia a entrada do hospital, a entrada que está cerrada a vehículos solo é peonil. Porque nace agua, dixo. Sí, sí. Sí, ven por unha tubería de retorno, según teño entendido, do complexo hospitalario de Toén, cando estaban alá arriba, algo, non sei, unha cousa moi rara. Había que investigar. E despois tamén era, bueno, referente ao baldeo, sí que a nos, sobre todo de veciños da Valenzá, nos chegaron algunhas queixas de, bueno, de cando houve as festas, que ao mellor igual se tiña que haber empezado por aí a facer o baldeo de algúns portais limítrofes ás festas que, bueno, pues, algúns veciños incluso interviron por a súa conta porque era necesario e preciso. Bueno, en principio nada máis, aparte, bueno, dun local tamén que tamén tiña uns problemas, pero por o que vexo creo que están encima do tema de orde de por as noites e tal, pero bueno, están encima do tema. incluso para matizar aí, incluso, non sei se o dixen antes, chamei a algún veciño, para explicarlle o que fixen con relación a xestión que se fixeron a materia. Nada, Un rogo e, ademais dos que xa son coñecedores tanto o señor alcalde como a concelleira de Participación Veciñal, os pasos de baile que se marcaron na xuntanza de Loiro, polo San Antón, saben que a xente reivindica moito o asfaltado ou darlle unha capa de ese firme que hoxe é terra diante do local social da antiga escola. Hai uns elementos deportivos que se reformaron hai uns días. Eu creo que é de bo grado continuar que a senda da que os veciños de Loio ya están moi agradecidos por xustiza, porque é algo que se necesitaba facer a dona Eli por aquel entón, que foi a accesibilidade, a mellora da accesibilidade da antiga escola e a comodidade do propio local. Eu creo que, sendo coherentes, deberíamos continuar con esa senda, vendo que vostedes estuveron ali, se marcaron os pasos de baile, eu non sou moi aficionado, non me marquei ningún, a verdade é que o teño que recoñecer, pero creo que a cidadanía, con pequenas cousas, estaría agradecida e con moito servicio que se lles daría na localidade. non sei se quer respostarán ou respondo eu, ou vostede que eu. No, pero quero dicir que nes estivemos ali, fomos Ana e máis eu. E ali sí que falamos, e creo que o fixemos diante de vostede, non sei se foi así ou non, eso non estou seguro. Que sí que estaría ben, recoñecemos a necesidade de que eso sí que se lle puxeron solado, que permitira o desenvolvemento máis eficaz e máis cómodo que a actividade deportiva. Nesa posición estamos, pero en canto sexa viable, claro. En canto sexa viable. Algúnha pregunta máis?
Sí, don José Luis. Eu tiña boas tardes a todas e a todos. Tiña unha pregunta que é se solicitou por parte do Concello algunha axuda para a mellora da igrexa de Piñor. Vale? Axuda a algunha institución. No. Vale? Non, xa responden que non. Vale. Non, é que vivimos de velo no xornal. Hai 150.000 euros que se destinan por parte da Xunta de Galicia a 3 igrexas. Entonces chamounos... Bueno, Pero pregunta, Ramón, despois deixo que respondas ti, pero déixame contestar no sentido seguinte. É certo, hai 3 igrexas da provincia de Ourense que reciben axudas por parte da Xunta de Galicia, efectos de patrimonio e todo eso. Nós non fixemos ninguna solicitude en relación a esa materia porque, ademais, tampouco se nos pediu. Así é. Exactamente, ademais é unha propiedade do Obispado. perfecto, era para aclarar que era unha cousa que ten que ver... Por unhos convenios que ten que a Xunta de Galicia, por reparar patrimonio, pois, concede unha subvención. Problema do Obispado, o Concello non ten absolutamente nada. O Concello simplemente dá os permisos. A resposta é que non fixemos ninguna Perfecto. xestión porque non se Está- dixeron a nosa, non é propiedade Está nosa. completamente aclarado. E pois algún rogo que esperemos que aquí en Barbadás, por o menos, xa que as limpezas empezan por a Valenzanas, as Ceiras e tal, que por o menos o empedrado que hai no tanatorio e o parque aquí, todo o que é a pedra do chan, que tamén se lle cambie un pouco o aire, é dicir, que casi dos limpiadoras, por exemplo, que se retire un tanatorio, no tanatorio e no parque, o empedrado do parque, que xa está un pouco... Falas do daqui de Barbadás. Sí, estou falando aquí ahora mesmo en Barbadás, que por o menos chegue a limparse esas dúas partes aquí do pobo. Ele acabou. Voulle contestar porque, claro, é que esa limpeza, segundo o prego, que se licitou no seu día, non corresponde nos povos. O baldeo non se fai nos povos. Pódese facer puntualmente. É unha cousa. Facerase con medios propios, con hidrolimpadora propia que con operarios municipales. Exactamente. Non coa empresa GSECO como se está facendo o baldeo na Valenza, que é distinto. Como se faga, xa non é, bueno, a ver, non é competencia nosa. Pero que sí que de boa imaxe, por lo menos ao tanatorio, que ás veces vamos, claro, hai que limpar case a última hora, a veces as ervas están un pouco máis grandes, aquilo está negro, a pedra está negro. Entonces, bueno, que teñan en conta eso. Vale. Solo, Luis, un momentiño solamente con respecto ao parque este aquí ao lado, que é certo que está escorregadizo, pero xa se limpou por parte da Protección Civil no seu momento, fixose aí unha limpeza, pero hai que facer unha actuación de outro tipo, como un fresado, porque esvara moito e non vale só con hidrolimpiar, entón, bueno, que xa se está barallando outro tipo de actuación. Perfecto. E depois que estamos tanto a falar da Rúa Bahamonde, que hoxe ven aquí, xa creo que a trouxen eu un rogo, se non me acordo, un rogo ou algún rogo xa, daquel parque infantil que temos ali, bueno, sí, case no medio da Rúa Bahamonde. Un parque infantil que é un areeiro na que seguramente van gatos, cans, menos nenos, van de todo. Hai unha sinal onde pon espazo de espazo infantil e aquelo parece un escombreiro. É dicir, aquelo se vai un neno, colle infeccións de todo tipo. Que, a ver, aquelo irán os cans e os gatos. Os nenos non sei se nin se entrarán. Entón, xa por o menos de non facer nada ali, pécheno ou tapeno, non sei, fagan algo, porque aquilo está aberto ali e a verdade que é un auténtico basura, lixo que hai ali. E nada máis, grazas. Non sei se quer resposta por esta última cuestión. A ver, é que non quero entrar en máis debates. Ese areeiro deixou no Partido Popular. É unha herdanza envenenada, como digo eu sempre. E, bueno, non é ningunha mentira que este goberno intentou que eso fora un sitio de dinamización dos nenos que lle gusta a area e gusta lle fozar, bueno, con perdón do verbo, na area, e puxéronse ali unhos xoguetes, unhas cestas con xoguetes, volvéronse repoñer e volvéronse destrozar. Entonces, evidentemente, aí vamos, xa o podo adiantar, vamos a facer unha actuación que foi solicitada por a veciñanza tamén, que é como unha especie de marquesiña, ainda hai que ver a forma urbana de facela, para que a xente con mobilidade reducida desa zona que así o solicitou poda estar aí pois sentada nuns bancos, algo parecido ao que está no Paseo da Solidariedade, pero todo con tempo e con diñeiro. Pois pareceme boa idea, porque aquilo leva moito tempo que dá medo, pero bueno, grazas. Grazas a vostedes. Con isto levantamos a sesión. Moitas grazas.
Igualmente. Conches, vouche traer algunha corbata para facer de nudo. Igual. Cuidado, caralho. Chao. Chao. Eli. Qué bien la intervención. Sí, sí. Ah, Siempre estamos... es que no consigo ver la película que hasta me coincido a verla y me emocionó. No, no lo encuentro. Ahí, mira, ahí. Ahí. Y me aparecen un montón de cosas. Pues aquí, Mira. aquí, por aquí. Ahí te aparece, Ah. Victoria. Hostia. Ahí te aparece. Esto para cegar, Ahí. Esto non é para cegar, isto non é para cegar. Tenéis una concejala